cos veciños, que grita o veciño antes. Hai posibilidades de que te enteres antes, sí. Bueno, pois aquí están pasando xa os últimos segundos. Creo que o Pato nunha agresión vai chegar ata o final, entendo eu. Ese balón que move a Unión Deportiva As Palmas. Queda menos dun minuto. Seguen os canarios co balón no seu poder, buscando que acabe isto, confirmar a súa presenza na loita no playoff de ascenso, que a verdade que vai estar apaixonante, con eses partidazos, con equipos históricos que queren volver á primeira división e que van poñer o punto final a unha temporada na segunda, bueno, pues como sempre con moitísima tensión. Por quen apostas deses 4? Málaga. Eu tamén. Pareceme o equipo máis complicado, especialmente xogando no seu campo, non sei. Ainda que son eliminatorias a cara. Sí, tampouco. Mira, acaba o partido, a celebración dos xogadores da dos afeccionados, perdón, da Unión Deportiva As Palmas, con esta clasificación para o playoff de ascenso. Veremos se acaban os resto de partidos. Perdín a aposta. Gañei a aposta, non dixen nada, pero é que eu sabía que ia haber demasiado. Agora o que non sei o que vai durar. Aquí vai depender un pouco do que a policía interprete que ten que facer, que espero que sexa con cabeza para todos, tanto aficionados como as forzas de orden público. E que, bueno, mira, tampouco me parecería mal que estivesen un ratiño no céspede, bueno, despois pois saíran para permitir que continúe a celebración. Isto en calquera caso imos sair de dúbidas enseguida, porque aquí imos continuar coa festa do deportivismo e a ver como segue a cousa. Os partidos aínda non remataron. Este, de feito, é o primeiro que termina. Están todos no tempo engadido, con algún minutillo máis, outro menos. Ao final sí que se produciu, como vemos, esa invasión coa felicidade de todos, porque cando todos consiguen o obxectivo, pois claro, todo é relaxante, todo é fascinante para todos no estadio. E todos somos maravillosos. Claro, que ben nos levamos e mira, aquí está claro que ese mensaxe das últimas datas pois coallou ao final. Bueno, pois o club terá que asumir a multa correspondente por esta invasión de celebración, que, mira, a mí non me parece mal, que sempre e cando o comportamento sexa correcto. Sí. A mí isto me retrotrae o que é o fútbol de toda a vida, unha celebración espontánea que parece que agora queremos telo todo controlado, non aquí, na fanzón, senón non sei que. Pero deixa que a xente se exprese. Cando Fran quedaba en calzoncillos. Que a xente se exprese, que se porte ben, que se comporte, que o que teñen que facer, que salten ao campo, que o vivan con esa felicidade que estamos a ver nesas facianas. A quen lle pode parecer mal isto? Pois eu creo que a ninguén. Sempre cando, repito, o comportamento sexa o axeitado e o ambiente de festa. Isto vai quedar na memoria de todas estas persoas para toda a vida. Miriam, ti te lembras cando decías antes que invadiste tamén o terreno de xogo? A que te lembras dese día? Sí, por suposto. Ao final, pois, o que te dis, sempre que haxa bo comportamento, que disfruten uns minutos e logo poda disfrutar todo o estadio da festa e bueno, vivir isto. Acabou o Burgos 1-0, tamén o Sardinero, Racing de Santander 4, Cádiz 1, vaise clarexando o panorama. Continúa de momento o Almería 1, Valladolid 0 no último minuto semella de engadido, Castellón 2, Eibar 1 tamén no último minuto de engadido. Esta cousa pendente dun fío nestes dous partidos. Ven de terminar o encontro tamén en La Romareda co triunfo do Málaga por 0-2. Bueno, pois mentres vemos estas imaxes e agardamos ese minutiño para que terminen os partidos e acabemos de dar como queda ese peleo de ascenso, bueno, pois eu personalmente agradecer, porque foi un placer para min esta temporada narrar os partidos do Depor con estes dous cracks, con Miriam Ríos e con Tito Ramallo. Non sei como le bachedes. Ben, disfrutando de cada partido e máis co obxectivo final do ascenso. Tito xa non era unha novidade, levas moitos anos aquí dando boa conta dos teus coñecementos na galega, así que nada, unha temporada máis. Pero dá un placer tremendo ver como ao final o Depor volve unha división que nunca debeu deixar. Sí, señor, pois de momento volve a ela. Veremos como se asenta, como se adapta, cales son as circunstancias da primeira temporada da aterraxe, non? Por dicilo así. Non ten mala pinta, hai unha boa base, eu entendo que hai. Cuestión de, bueno, pues de acertar cos reforzos que sexan necesarios e de que as cousas vayan medio ben desde o principio. Importantísimas estas dúas temporadas iniciais para un equipo que leva 8 xornadas fora da primeira división. Creo que son os... Mira,
un xogador quedou polo medio. Ten tamén o agarimo da xente, Ximo. Sí. Porque é un xogador tamén con unha personalidade mira, eu creo que os xogadores tamén agradecen isto. Ou non? Sí. O contacto coa xente, só que ao final é un pouco o que viviron tamén despois do ascenso en Valladolid, tanto ali o remate do encontro como na parada que fixeron de volta, quero lembrar que na Bañeza. Ao final o fútbol é isto, o fútbol é da xente, se yo quitas a xente, o fútbol é cercanía, é da xente, que se yo quitas e todo está regulado, se non, que aquí non se pode meter, que por aquí non podes pasar, por aquí deixa a xente gozar. Mira, o bo que ten, Chimo, que identifícase facilmente. Sí. É fácil velo. Non sei se é o único que quedou por aí despistado. Non sei se vai chegar o vestiario. Non sei se é o único que quedou despistado. Mira, eu vexo, mira. Sí, eu tamén aí, sí. Mira, eu lembro no centro. Cando o penalti de Jukic, que eu estaba currando aí a pé de campo, que tamén houve invasión, Jukic non lle deu tempo a sair, houve que abrirlle aí un oco para que acabara os vestiarios. Quedou tan noqueado, pobre. Eu quedei-me 20 minutos sentado no asiento. Sí. Non o creía. Pois me están dicindo que xa acabaron todos os partidos, efectivamente, porque fago aquí unha última actualización. Despois do acontecido esta tarde, cos triunfos do Málaga, do Burgos, do Racing de Santander, do Almería, das Palmas en Riazor e do Castellón, creo que non me equivoco se digo que o período de ascenso van xogalo o Almería, o Málaga, as Palmas e o Castellón. Quedan fora o Burgos e o Eibar. Obxectivo cumprido para o equipo de Gran Canario. Aquí seguiremos na Televisión de Galicia para vivir a festa do deportivismo, festa que xa comezou, como ven todos vostedes, no césped do estadio. Ao final triunfou a idea da invasión. E mira, eu ben que me alegro. Moitísimas grazas, Miriam, foi un auténtico placer esta temporada. Un gusto enorme. Moita sorte no futuro no que te plantexes. Grazas, Moitísimas Miriam. grazas. Don Tito Ramallo, o mesmo, un auténtico placer. Moitas gracias, Óscar, como sempre. O mesmo para todos os espectadores da Televisión de Galicia. Sigan connosco que hai moita festa para contar. Moitas grazas e boa tarde. Desde que era pequeñito, mi nieto solo tenía una cosa en la cabeza: ser un gran futbolista. Que tal, señoras e señores? Comezamos ás 4 con ese partido do Celta Fortuna. Seguimos ás 6:30 co partido do Deportivo e a partir de agora temos aínda moito por diante, porque por diante temos a festa do Deportivo. Acabou o partido, asubiou o colexiado o final dese Deportivo 1 As Palmas 2 e todo o público saltou o terreo de xogo do Estadio Municipal de Riazor. Nun principio dicía a megafonía que era algo que non se podía facer, pero Dani Mallo, moi boa tarde, Dani. Boa tarde, Gus. A emoción que hai na Coruña eu creo que fai imposible que a xente non desatase toda esa alegría que tiña xa non contida. Esa alegría incontida dende hai unha semana. Sí, ese se foi acumulando toda a emoción, toda esa ilusión durante toda esta semana, cos festexos do ascenso, e, bueno, pois era prácticamente imposible impedir, ainda que o tentou a megafonía do Estadio de Riazor, pois que a festa se trasladase ao despede cos seareiros, pois aí como se pode ver nas imaxes, ateigando ese céspede de Riazor, e, bueno, sendo partícipes de ese momento tan agardado como é a volta á primeira división despois de 8 anos. Xa era oficial dende a semana pasada, o Deportivo festexa cos seus seareiros ese ascenso á primeira división. Cal vai ser a cronoloxía? Nos estaremos co postpartido ata as 9 da noite. Ás 9 haberá unha versión breve do telexornal ata as 9:15. Entre as 9:15 da noite e as 12 estaremos con eses actos que haxa sobre o terreo de xogo de Riazor e con esa rúa que vai a facer o cadro coruñés hasta a praza de Catro Camiños, que máis ou menos terá o seu punto final, o seu punto álxido a iso das 11:15, 11:30 da noite. Esta é sinal en directo da Fanzón, da zona de afeccionados no exterior de Riazor. Hai moita xente dentro do campo, moita xente que quere participar neses festexos que vai haber no estadio de Riazor, pero tamén hai moita xente que se congrega nos exteriores. Velai teñen esa imaxe en Riazor
Xavier Rodríguez Campos, que tal? Que tal? Boa tarde, Xavi. Esta festa hai que pagala, Sí. Porque ven multa segura do comité de competición. O comité de competición será un pouco permisivo con isto. Permisivo, permisivo dentro do que poda ser permisivo, pero é certo que en invasión de campo a multa cae seguro. Bueno, Xavi, ti estiveches cos datos ao longo de toda a tarde. Na segunda división non se moveu moito a cousa no tocante a esas posicións de promoción de ascenso. Cumpriuse unha máxima no fútbol que normalmente o que se xoga algo contra o que se xoga nada só é gañar. Gañou Las Palmas contra o Depor, gañou o Almería e custoulle contra o Valladolid, gañou o Racing para ser campeón, ainda que o sería igual o non gañar o Deportivo. Realmente o único, gañou o Málaga en Zaragoza, e realmente o único partido que había dous equipos que sí que se xogaban algo entre eles, que era o Castellón-Coíbar, gañou o Castellón, o que fai que gañar os 4 equipos que xa estaban previamente nos postos de playoff, pois conservan, mantéñense os equipos, non houve ningún sorpaso, entón os postos de os partidos de playoff de ascenso quedan Almería, Castellón e Málaga contra As Palmas. Pois sen dúbida van a ser eliminatorias moi duras, moi difíciles, e das que Dani conseguiu librarse o Deportivo estar ese mes de competición que lle vai quedar ainda estes equipos é durísimo, co cal hai que poñer en valor o que conseguiu facer o cadro coruñés. Sen ninguna dúbida, Gus, o que fixo a semana pasada foi un alivio enorme tanto para os xogadores, para o corpo técnico, para a directiva, tamén para os xareiros, porque o sufrimento da xornada de hoxe e o durísimo que vai ser este playoff, pois sería un sufrimento engadido para toda a parroquia branquiazul que librou a semana pasada. E Dani, para a dirección deportiva, que agora o Deportivo vai a ter pois uns tempos normais, digámoslo así, para facer unha planificación que no caso de conseguir o ascenso nunha fase prácticamente acabas de competir e tes que comezar, non sei, 10 días, 15 días a pretemporada, a vindeira temporada noutra categoría, que foi o que lle pasou ao Oviedo, por exemplo. Sí, así é, ter que xogar o playoff limita moitos tempos porque non sabes en que categoría vas a estar, non sabes que ingresos vas a ter, entonces claro, tes que andar facendo un pouco de encaixe de bolillos para ver como armas unha plantilla competitiva, non? Pero con esta tranquilidade que lle dá o Depor ao ascenso a semana pasada, pois agora de celebrar, disfrutar, poder entre todo o deportivismo, como xa le va facendo toda esta semana, e falar durante toda esta noite, explayar toda esa alegría, toda esa ledicia, toda esa ilusión contida, a planificar con tempo e con tranquilidade unha ilusionante tempada en primeira división. Isto que vemos retrotráenos a unha imaxe que lembramos de hai 26 anos, que foi o título de Liga do Deportivo. Eu creo que non sei se en algún dos outros ascensos do Deportivo houve esta invasión de campo. Dende logo, no de Primeira Federación a Segunda División, eu creo que se mantiveron bastante as formas, que os afeccionados cumpriron con esas peticións que había dende a megafonía. A imaxe que temos na cabeza é a do título de Liga, Dani. Sí, tal cual, estábamos vendo agora pois, como se asinxeniaba o bo de Ximo Navarro para sair de toda a multitude. Foi o único que quedou na marea. Sí, así é, pero lembraba un pouco, pois tamén lle pasou a Fran, non? Cando se gañou a Liga, pois quedou un pouco aí medio da xente, costoulle un poquinho sair, pero con xente con moito cariño, todo o mundo quería chegarse a él, tocalo e felicitalo, e despois, bueno, pois tamén esa imaxe de o céspede de Riazor cheo de xareiros, cheo de branco-azul, pois lembraba un pouquiño pois o que aconteceu aquel ano 2000 co campeonato de Liga. Este día deixanos imaxes impresionantes, impresionante o que aconteceu ao final do partido en Riazor, impresionante dende primeira hora da mañá, e esta é a chegada do autobús. Este plano a min, Xavi, pareceme increíble, que toda unha cidade botada á rúa, prácticamente as praias de Orzán e Riazor cheas de xente ateigadas con ese corredor que lle fixeron o autobús do Deportivo. É absolutamente increíble. Sí, é que os que saímos a correr ás veces polo paso marítimo sabemos que entre a famosa fonte dos surfistas ata o estadio hai alo menos un quilómetro e medio. Estamos falando dese quilómetro e medio ateigado de xente e o ancho que ten o paseo marítimo da Coruña. Non sei, habería que botar os cálculos que fan normalmente das manifestacións, iso de 20.000 segundo a policía, 1 millón segundo a organización, pero desde logo era moita xente. Impresionante, Dani. Había un dato que dicía Antonio Hidalgo, o adestrador, na rolda de prensa previo ao partido, que unha das claves do ascenso foi cando se uniu equipo e afección deste xeito, que foi o recibimento que se lle fixo o equipo o día do Zaragoza, que aínda quedaban moitas xornadas por diante, Dani, e a partir de aí os recibimentos foron cada vez medrando.
ata chegar a este punto que xa é unha cousa de tolos. Así é, Gus. Eu creo que comentou o propio Antoni Hidalgo na pasada xornada, despois da vitória en Valladolid, que houbera ese momento, non, ese cambio de paradigma no deportivismo, que había algunha dúbida, había algunha disconformidade, sobre todo polos partidos da casa, e despois do recibimento en Zaragoza volveu a convertirse todo nun mismo barco, todo o mundo remando co mesmo lado, xogadores, afección, eses recibimentos eran cada vez se superaban, o que te dicías espectacular, máis espectacular e aínda máis espectacular ata que o de hoxe é que eu non vi o final, do que dicía Xavi, non? De toda esa xente que había desde polo paseo marítimo, non podías ver o final de tanta xente, milleiros e milleiros de xareiros, milleiros e milleiros de afeccionados do Depor disfrutando e querendo compartir cos seus xogadores este día tan fermoso, sendo tan bonito. Estamos escoitando a megafonía con Sergio Tomé, o speaker do Deportivo, que estará pregándolle a xente que recupere o seu lugar na bancada, porque a partir das 9:15 ten previsto un por un ir presentando a todos e cada un. Eu creo que agora comezan a facerle un pouquiño de caso. A partir das 9:15 ten previsto sair un por un cada un dos xogadores para homenaxealos e queren ter ese terreo de xogo liberado como é normal para que poidan sair todos os xogadores e corpo técnico do cadro coruñés a ese céspede de Riazor. E imaxe en directo, sinal en directo do que está acontecendo agora mesmo en Riazor. O partido acabou máis ou menos hai un cuarto de hora desde que asubiu o final do partido o colexiado, saltou todo o público e mira, ata os das Palmas lle quedaron gañas de sair ao campo, Xavi? Eu penso que algún ata sairía, ata se uniría. Ademais, bueno, as Palmas tivo un partido cómodo, penso que vai ter un bo recordo da Coruña, Xareiros das Palmas, e bueno, que ademais non sumarse á festa. Sempre é lóxico o resultado, Dani, porque había un equipo que poñía moitísimo en xogo. De feito, o partido foi unha absoluta festa dende o minuto 1 até o 90. Eu creo que o que menos importou foi o que pasou sobre o terreo de xogo. Sí, sobre todo para o Depor e os serios deportivistas. Está claro que as Palmas xogaba moito, porque comentaba Xavi, o normal é que ten algo en xogo, pois le acabe levando o partido, así foi, pero o deportivismo creo que hoxe viña a celebrar, viña a disfrutar, deixou no claro antes do partido, todos os minutos mal o resultado, que como ti ben dicías, era o de menos, pois celebrando, animando e facendo unha auténtica festa, que é o que tiña que ser hoxe, non? Un partido de festa, e agardemos que a xente pouco a pouco vai tomando o seu sitio, porque pode ser unha celebración fermosa, a que ti comentabas, non? Os xogadores sair, presentarse, ser recoñecidos por toda esa xente que está no estadio de Riazor. Xo vimos a semana pasada, foi moi semellante co que aconteceu nese partido entre o Celta e o Sevilla, que ao final do partido, pois todo o público puido ovacionar e festexar cos seus xogadores un final de temporada idílico. Iso é o que é este final de temporada tamén para o Deportivo, que conseguiu o obxectivo co que partía dende o inicio, aínda que Antoni Hidalgo sempre dixo aquilo de o obxectivo é estar entre os 6 primeiros. Sí. Pero eu creo que coa boca pequena sabía que o ascenso era moi importante. Antonio, xa comentei, é un tipo moi intelixente, un grandísimo adestrador, un grandísimo xogador, foi no seu tempo, e sabía perfectamente a dificultade que ten esta categoría. Eu creo que por eso era moi cauto, non? Sabía o difícil que metes entre os 6 primeiros, o viamos hoxe, non? O último minuto do último partido da tempada, ata 8 equipos podían meterse nese playoff, polo tanto, eu creo que Antonio sí que valoraba estar nos primeiros postos, pero estou seguro que gañar esa posición de ascenso directo era o seu objetivo real. Por que? Porque te evita todo o que falábamos antes, unha planificación tardía, un mes máis de competición e todo o mal que se pasa nun playoff. Non se xogaba moito o Deportivo, xogábase moitísimo a Unión Deportiva As Palmas. Imos ver o que aconteceu nese último partido de Liga en Riazor, victoria da Unión Deportiva As Palmas por 1-2, unha Unión Deportiva As Palmas que marcou prácticamente nos 2 primeiros lanzamentos a portería. Este era o máis importante, o ambiente que había festivo dende primeirísima hora da mañá no estadio de Riazor, o partido que eu creo que todo adestrador soña, que é un partido con certa relaxación, por dicilo así, que é moi raro ter un partido con esta relaxación, e iso notouse porque
no primeiro disparo a portería, Kirian fixo o primeiro gol da Unión Deportiva As Palmas. Sí, Antonio Hidalgo viviu o partido con máxima tranquilidade, cos deberes feitos, alineou un 11, pois a verdade que cheo de pouco habituais, é o normal tamén, non? Que xoguen ese partido cos xogadores que disputaron menos minutos. Bueno, premio para Cristian Herrera, José Ángel, Noé, un canteirán, Escudero, bueno... Volvía Parreño a meta tamén, despois da segunda volta que disputou Ferllo. E, bueno, a verdade é que tamén As Palmas adiantou moi cedo, un pouco de fortuna neste gol, un rexeite que lle queda aí a Kirian e acaba batendo a Parreño cando ainda non se levaban nin 10 minutos de partido, pero o que dicíamos antes, non? A xente estaba de festa e non que non lle importara, pero non era máis o que máis lle preocupaba a xente era o resultado. Incluso este segundo gol, un auténtico golazo de Marvin, un disparo fantástico a perna dereita, pois tampouco nublou para nada o ánimo dos deportivistas que xa estaban celebrando o ascenso, que era o máis importante. Ainda que daba esa cousiña, non, de poder ser campeón. O que pasa é que o Racing tamén encamiñou o seu partido moi cedo, gañouno con moitísima claridade diante do Cádiz por 4-1. Para Éder Mario tamén sería un partido dos soñados, Xavi. Un paseo, mirei por curiosidade, non me lembraba se sacara cartóns ou non, si sacou unha a Zaca, pero bueno, que realmente para o árbitro era case vivir a festa coa neutralidade que a ten que vivir un árbitro. Prácticamente os 3 primeiros disparos a portería acabaron en gol, porque despois do golazo marcado por Marvin Park, chegaba o 1-2 anotado por Zaca, que ollo Dani permítelle ser o máximo goleador desta temporada para o Deportivo. Irregular, case sempre entrando dende o banco, pero ao final os números están aí, o xogador neerlandés acaba con 12 goles. Sí, sería interesante ver as estadísticas de minutos de Zaca cos goles marcados, porque é verdade que para un dianteiro centro que xoga todos os minutos 12 non é un número moi importante, pero é que recoñecer que Zaca non foi titular en todos os partidos, nun partido de inicio en moitos deles, entón, bueno, habería que ver o número de minutos. Pero tamén unha boa xogada do Depor para marcar ese gol. E despois este, creo que o momento que peor o pasou As Palmas, o inicio da segunda metade, que o Depor, pois, bueno, tamén diante dos seus non quería deixar unha mala imaxe, e foi cando máis apretou o equipo insular que bueno, que tivo que pasar un tempiño de apuro, creo que. Primeira esa oportunidade de Stoichkov, despois esta moi clara dun xogador que se empregou a fondo como Cristian Herrera. El xa anunciara ao longo da semana nas súas redes sociais que ia ser o seu último partido co Deportivo. En termos de adestramento, entrega, nada que reprochar por parte do seu adestrador, e quixo darlle pois ese premio nunha última titularidade, faltoulle o gol. Sí, é un xogador que, bueno, que lle gustaría seguramente despedirse do deportivismo, donde non tivo moito protagonismo este ano cun gol, non puido ser así, pero, bueno, supoño que as verbas de Antonio Hidalgo pois deixarán dentro da tranquilidade que pode ter un xogador como Cristian Herrera, pois unha despedida doce. Aquí víamos como José estivo a picos de facer o terceiro, pero Germán Parreño negoulle. E isto foi o que aconteceu ao longo de todo o partido. A onda de Riazor, esa onda que foi tan típica dende o Mundial de México no 86, e a que se engadiron mesmos afeccionados das Palmas. Houve unha xogada para polémica, Xavi, gol anulado a Unión Deportiva As Palmas, xa pitara falta con anterioridade o árbitro. Sí, un pequeno contacto sobre Charlie Patiño na saída do balón, non é moita cousa, o árbitro a subía en vivo, en ningún caso é revisable, porque é moi interpretable, entón non debe intervir o VAR nin de broma. Pois foi no minuto 79 o gol anulado a Matucci, despois no minuto 81, pois tamén houve despedida de Escudero, posiblemente, que foi sustituído por Quagliata, que foi o que gozou desa oportunidade para o Deportivo. Intre no que asubiaba ao final o colexiado, a realización centrábase na Unión Deportiva As Palmas, que tamén teñen moito que festexar, estar nese playoff de ascenso e, por suposto, esa invasión do terreo de xogo por parte de todos os seareiros, sobre todo dese anel inferior que ocupan as bancadas de Riazor, porque o vindeiro partido que xogue o Deportivo será na casa, será, Dani, en Primeira División. Veremos o calendario, xa estamos desexando ver o calendario, cando é o derbi, co Celta, cando, bueno, sempre o dicimos, cando ven en Madrid, Barcelona, Atlético de Madrid, os grandes do fútbol español. Así é, Gus, non o deixamos sin enfriar, xa estamos celebrando, pero xa queremos máis, creo que iso é bonito, non, deste ascenso do Depor, el lograr
voltar a esa máxima categoría que tanto precisa o deportivismo, e agora eso, a ver rapidamente cando ven o Barça, cando ven o Madrid, cando vamos a Vigo, cando ven o Celta ou a Banca Riazor, e disfrutar do mellor fútbol do noso país. Pois en Riazor creo que é un premio moi merecido por este plantel de Antón Hidalgo. E que xogaches en segunda, xogaches en primeira, que supón para un equipo e para unha cidade o salto que acaba de dar o Deportivo? É un cambio moito máis grande do que semella, porque dis fútbol profesional, xa o cambio de primeira ref a segunda división é moi grande, pero de segunda a primeira é incluso maior, non? Estamos a falar do mellor fútbol deste país. Ollo que hai outro ascenso que está en xogo. Na nosa segunda canle estamos vendo o partido do Conquense diante da Unión Deportiva Ourense. Defendía un gol de vantaxe o cadro ourensán, que no minuto 90 acaba de marcar o 0-1 e prácticamente ten o ascenso a Primeira Federación garantido. Co cal, estamos na festa do Deportivo, pero tamén estamos na festa da Unión Deportiva Ourense. Aí teñen a xogada do gol do cadro ourensán, repetimos, minuto 90 de partido. Este é a xogada co Conquense absolutamente emborcado. O canteirán do Celta, Hugo Busto, acaba de marcar con ese remate cruzado, e xa ven vostedes toda a xente que hai en Ourense seguindo o partido polas imaxes da G2 nesa pantalla xigante que acaba de celebrar o tanto da Unión Deportiva Ourense, co cal, bueno, festexou o Celta a clasificación para Europa, festexou o Deportivo o ascenso a Primeira División, e ollo porque pode festexar Unión Deportiva Ourense o ascenso a Primeira Federación. Xavi, un equipo que hai unha década comezou en terceira autonómica. É que nin siquiera o seu ascenso tivo fácil, porque pisou a terceira división e volveu descender a preferente. De feito, en 2021 era un equipo que estaba na preferente galega e que nun mal ano pro fútbol ourensano, cos descensos do Ourense Clube de Fútbol e do Arenteiro, pois que o fútbol ourensano, salvo traxedia, parece que vai ter representante na Primeira Federación. E que necesita 2 goles agora mesmo no tempo engadido o equipo do Conquense para forzar a prórroga. Lembren toda a polémica que houve ao longo da semana neste partido, que se o Conquense forzaba unha prórroga e se chegaba a esa prórroga co mesmo resultado, xa non habería quenda de penaltis. Bueno, e máis, pode marcar o segundo gol o cadro ourensán. Ollo que pode facer o segundo Migui, encara Migui, marca Migui o segundo gol. Bueno, acaba de marcar o segundo tanto a Unión Deportiva Ourense. 2 goles no tempo engadido poñen a Unión Deportiva Ourense na Primeira Federación. Estamos falando dun recén ascendido, dun equipo que o ano pasado estaba na Terceira Federación e acaba de subir 2 categorías en 2 anos consecutivos, e ademais cun equipo no que a meirande parte dos seus xogadores, estamos falando do 60-65% dos seus xogadores, Dani, son sub-23. Isto que estamos vendo é unha auténtica fazaña. Sí, fenomenal que non hai adxetivos para a campaña que fixo Borja Fernández e os seus xogadores na Unión Deportiva Ourense. Partía recén ascendido, partía coa ilusión de manterse na categoría, pero semana tras semana foron gañando ese dereito de pelexar polo playoff, lograron a plaza de playoff, gañaron a primeira eliminatoria, e agora, como dicía Xavi, salvo hecatombe, van a estar o ano que ven en Primeira Federación. Parabéns para o de Ourense, para todos os seus xeareiros que foron tremendamente fiéis nos momentos complicados que comentábamos antes, nas categorías máis baixas, que apoiaron o equipo tamén nesta tempada. Pouco máis que dicir, que parabéns, e que disfruten igual que está disfrutando o Depor, igual que o Celta, como comentabas ti, Gustavo, con esa clasificación europea. Fantástica nova para o fútbol galego. Pois é imaxe en directo a carón da festa do Deportivo. Temos tamén a festa da Unión Deportiva Ourense. Coincidiron os 2 goles cos últimos minutos de partido. Isto xa está sentenciado. A Unión Deportiva Ourense, parabéns para toda Ourense, vai a ser equipo de Primeira Federación. Un representante máis teremos no fútbol desa Primeira Federación. A piques de asubiar o final do partido colexiado, nos imos ir outra vez cara ao Estadio Municipal de Riazor, porque xa comezan a saír os protagonistas, e creo que estamos en disposición de escoitar o primeiro xogador do Deportivo, que pasa polo micrófono de Patricia Rodríguez Juste. Adiante, Patri. Bueno, Arnau, despedida de Riazor, no
no sé si esperabais esta invasión de campos, hablaba a lo largo de la semana, ¿cómo fue este final? Bueno, sí lo esperábamos. Al final, tanta gente y tanta euforia después de tantos años es normal, es la euforia de la gente, que disfruten, que lo pasen bien, que también eso es para ellos y en parte es gracias a él y sí, la verdad que era normal y que disfruten ahora. O sea, que comprensible, no os asustasteis ahora. No, para nada, ya sabemos que de lo que son capaces la afición, que lo viven muchísimo. Hoy solo al llegar la marea que había afuera, que no podíamos ni llegar al estadio, o sea, es increíble, una locura y normal después de un ascenso tan deseado, que estén ahí contentos y con alegría, que es lo que queremos y estamos contentos por ello. ¿Cómo fue ese recibimiento, ese camino al estadio? Fue increíble, sí que me habían hablado de hace unos años, ¿no? En el playoff, bueno, no en el playoff, en el partido contra el Barça B aquí en Riazor, que al final fue el ascenso a segunda, que justo antes de venir ya me lo habían contado algunos compañeros y me dijeron que no lo habían visto nunca, que eso pasaba en muy pocos sitios, en muy pocos clubes, pero hoy aún ha sido bastante más que ese día, me han dicho, y increíble, desde el hotel del Meliá de María Pita hasta aquí casi una marea, muchísima gente, no sé la gente que habría, pero la verdad que increíble, y para los jugadores, hostia, ver esto y ver la gente tan alegre y contenta es un sueño para todos. Bueno, respecto al partido, nos ponemos ya sobre el césped. Entrasteis un poquito fríos, os fuisteis metiendo y casi le complicáis a Las Palmas porque en el último momento incluso con ese posible... Sí, la verdad que, a ver, era un partido diferente, ¿no? Después de una semana como la que hemos tenido y ha sido muy diferente, al principio a lo mejor costaba un poco. Sí que ellos se juegan muchísimo, nosotros ya nada, pero bueno, solo por el escudo y por jugar en Riazor, pues teníamos que dar la cara y dar lo máximo e intentar ganar también. Al final no ha podido ser, pero creo que hemos hecho en momentos muy buenos minutos, hemos jugado bastante bien y ha sido un buen partido de fútbol, que eso es lo importante. Hemos defendido a todos, los que estamos jugando más o menos, o jugadores que a lo mejor el año que viene ya no estarán y han estado muchos años aquí y han jugado muchos partidos, también un poco para hacerles un homenaje y que salgan por la puerta grande. Muchísimas gracias. Aí escoitábamos a Arnau Comas, primeiro protagonista. A partir das 9:15 teremos moitos máis protagonistas en Riazor e tamén estaremos con esa festa da Unión Deportiva Ourense que está a piques de consumar o ascenso á Primeira Federación. Quedan agora co Telexornal Serán, aí teñen a festa na cidade das Burgas, quedan co Telexornal Serán, pero lembren, 9:15, seguimos nos deportes con esa festa en Riazor, a que imos engadir a festa en Ourense. Segunda federación, ese encontro no que quedaron campeóns da terceira posible, e un ano despois van a ascender, como decía Simón, 2 anos consecutivos de ascensos, un equipo que se va un pouco por outro, claro, ascender de terceira regional hasta terceira división, séptimo ascenso, séptimo, o que va a conseguir a Unión Deportiva Ourense neste partido que está llegando ao seu final. Esta é unha das imaxes hoxe na Coruña. Minutos previos ao encontro contra a Unión Deportiva As Palmas, xa ben, non podía nin circularse polas aforas de Riazor. 8 anos despois, o Deportivo logra o ascenso a Primeira División e na cidade herculina non deixan de celebralo. Que tal, saúdos, boas noites. Pois imos sondar o ambiente en directo no exterior do estadio. Non hai campeonato, pero o ascenso está no peto. Xosé Antón Fraga, de segura festa está sendo total. Espectacular, abraiante, a festa que está a ver hoxe na cidade da Coruña, xa desde primeira hora da mañá, 30.000 persoas dentro do estadio e eu creo que moitas máis aínda nos arredores en toda a cidade.
fixense o que me rodea aquí as miñas costas. Hai festa ata medianoite polo menos aquí nos arredores de Riazor, e tamana vai haber dentro duns intres, aproximadamente dentro dunha oriña, despois de que rematen os fastos dentro do estadio na Praza de Catro Camiños, onde está o noso compañeiro Cristian Romero. Boas, Cristian. Que tal, moi boas? Pois aquí agora mesmo xa comezan a poñer música e un cousa duns 5 minutiños xa comeza a haber moito máis ambiente, e a pesar da derrota do Deportivo de non gañar o campeonato, de seguro haberá celebración durante toda a noite ata aquí. É certo que chegará o equipo alrededor das 11, pero bueno, xa vedes que moitísima xente xa se comeza a chegar, así que nada, nuns minutiños volveremos a conectar despois no programa ese especial que temos e veremos como continúa o ambiente por aquí nesta fonte de Catro Camiños. Pues el ADN de La Coruña, que está volcada con el Depor, forma parte de nosotros y a disfrutarlo. Siempre sufriendo. Y más la gente de mi edad, que siempre vimos el Depor perder, siempre sufriendo, y esto es una maravilla. Al final a sensación de que todo o mundo o merecíamos, e sobre todo estes nenos que nin viviron un ascenso a primeira división como puiden desfrutar eu, e nada, é o que nos queda, desfrutar e seguir a carón do equipo que ben merecido temos, porque estuvemos nas peores. A festa noite vai ser moi longa. Ben, o ascenso do Deportivo multiplica por 3 os ingresos do Ana Coruña. A vindeira temporada o Deportivo volve á elite do fútbol español. O tempo vai pondo as cousas no seu sitio, Gus, tamén, por exemplo, en Ourense coa Unión Deportiva. E que pensábamos que íbamos ter só a festa do Deportivo, pois non, tamén estaremos coa festa do Deportivo e tamén coa festa da Unión Deportiva Ourense, que acaba de subir á Primeira Federación. Programa especial do Enxogo ata as 12 da noite. Con que? Co argumento principal do que vai acontecer a partires de agora no Estadio Municipal de Riazor. Xa marchou esa marea humana de xente que estaba no terreo de xogo, xa se despexou, a xente volveu ao seu lugar na bancada, e a partires de agora comezarán un por un xogadores e corpo técnico a saltar ao céspede do campo de Riazor, e despois queda a rúa, o paseo triunfal que vai rematar na fonte de Catro Camiños. Verémolo todo nun especial Enxogo ata as 12 da noite. Moi boa noite a todos os que se incorporan a este programa especial Enxogo que hoxe comezamos ás 4 da tarde, ás 4:15 xogou o Celta Fortuna por ese ascenso á segunda división, e tal como están os equipos galegos con esa xeira de resultados, quen sabe se tamén teremos o filial do Celta a vindeira temporada na segunda división, que continuamos ás 6:30 coa narración do partido entre o Deportivo e As Palmas, e que imos acabar a iso das 12 da noite cando rematen os festexos do cadro deportivista na emblemática praza de Catro Camiños. Xa tiñamos na anterior parte do programa a Xavier Rodríguez Campos. Xavi, seguimos chegando a boa noite. Unha noite plácida pro árbitro en Riazor, pero bueno, aquí estou, non hai moito que comentar do tema arbitral hoxe, afortunadamente. Dani segue connosco, aí con eses festeixos que dicíanos Dani que o levan a outras épocas, hai máis de 2 décadas, e con ese título de Liga, Dani. Sí, esos momentos aí dos sereiros no céspede de Riazor lembraban aquela Liga, pero bueno, aqueles foron momentos felices, agora outra vez momentos felices, e a xente que siga celebrando que ben o merecen. Con Miriam Ríos, que comentou o partido canda Óscar Benito e Tito Ramallo. Miriam, moi boa noite. Boa noite. Bueno, primeiro, que sentiches na Coruña ao longo de toda a semana? Pois moitísima xente ca camisola do Deportivo, con ganas de ter moitísima festa, e hoxe xa se demostrou antes do partido e despois do partido tamén. Realmente foi un estourido final. Tamén comentou ese partido Tito Ramallo. Tito, moi boa noite. Que tal? Boa noite. Bueno,
vaya semana increíble pro Deportivo, pro deportivismo. Ascenso, eu creo que o final soñado a un conto, a unha temporada excepcional. Sí, sobre todo, ademais, moi perseguido, moi querido, moi buscado, e ao final con final feliz, e o Depor ao final, pois, bueno, é capaz de facer... Feliz a moita xente, É o que iba a dicir, feliz a tantísima xente que ao final merece a pena disfrutar esta festa. Pois imos escoitar protagonistas, con anterioridade só puidemos escoitar a Arnau Comas, seguro que había moitos festexos no vestiario. Imos escoitar a Antonio Hidalgo, a ver como estaba o míster. O primeiro que escoitamos é Germán Parriño, no micrófono de Patricia Rodríguez Juste. Con nosotros. Venga, estamos. Tiene una iluminación, vale. Venga, lo queráis. Bueno, Germán, ¿qué sensación no vestiario y no sé si esta invasión de campo si vos sorprendeu, si era esperada? Bueno, medio esperada, pero al final joder, se entiende la euforia, la emoción. Es normal, nos hubiese gustado que todos hubiesen podido disfrutar dando una vuelta y tal, pero bueno, yo creo que se acomodarán después cada uno en su sitio y podremos disfrutar de verdad todo el estadio de esto. Pero bueno, entendemos que la emoción nos desborda a todos, pero bueno, bien, contentos, muy contentos. Le iba a desear unha semana de emoción e ilusión desbordada e hoxe ademais con esa chegada ao campo que foi espectacular, ¿no? Como viviste desde dentro? Pues así, espectacular. La verdad que nuestro delegado dice bueno, que llegó el tsunami y la verdad que llegó un tsunami, llegó una ola azul increíble. Y bueno, contentos por todo el trabajo, por todo lo que hemos trabajado, hemos sufrido y bueno, y ahora ya está el Depor en primera, ya que aunque nunca dejó de ser de primera, pero todos estos chicos, todo el trabajo que se ha hecho estos años para conseguir que el año que viene esté en primera. 3 años, Germán, en el Depor, 2 ascensos. Más no se te ha dado, ¿eh? No, la verdad que no. Yo llegué el primer día diciendo que iba a aportar mi granito de arena y bueno, granito a granito. Parece una montaña, pero bueno, la verdad que muy contento, muy agradecido por todos, por el trabajo, por los compañeros, todo. O sea, esto es espectacular, el trabajo que hacemos, que hacéis, que la pasión con la que se vive el fútbol aquí es una barbaridad. Oye, una pregunta es la que toca. Has hablado mucho de tu futuro, de si habías renovado o no habías renovado, si habías firmado un nuevo contrato, si tenías una renovación automática. ¿Cuál es tu situación y cuál es tu futuro? Si lo conoces. Bueno, mi futuro, yo es verdad que disfruto y he aprendido con los años a disfrutar del día a día. Pero estoy muy tranquilo. O sea, estoy muy tranquilo, ya se verá, ya lo veréis. Yo estoy muy tranquilo y eso, o sea, disfrutar de verdad. Lo importante no es Germán, lo importante es el Deportivo y así que seguir así, vamos a seguir así trabajando, jugando y disfrutando. Pero el contrato tienes el año que viene, ¿no? Vamos a ver, ya a ver que se anuncia que no, vamos a ver. Germán, era fundamental en la primera mantener los principales jugadores de la plantilla. Te pregunto sobre Yeremay, ¿era importante, fundamental que el chico permaneciese en el Deportivo o están preparados para no perder? Era fundamental el trabajo de todos y Yeremay era una pieza importante, o sea, porque al final era una calidad desbordante en la categoría y tenerlo con nosotros ya por su calidad humana, futbolística, o sea, era imprescindible, pero como muchos otros, la verdad. ¿Sientes que está preparado para...? Pois aí temos, precisamente estabanlle preguntando os compañeiros portugueses, ollo, viñeron xornalistas portugueses a seguir este ascenso do Deportivo preguntándole por Yeremay, que foi un dos últimos en ser presentados. Aí temos o Joker, entendemos que estará detrás desa máscara, aí temos Mario Soriano. Esta é a carauta coa que celebrou aquel gol de ter unha sanción, non, Xavi? É que está prohibido celebrar os goles tapándose a cara e cartón amarelo, sí, é como quitar a camisola, non pode... As celebracións están moi pautadas no fútbol.
Pois hoxe o día para dar renda solta a todas esas emocións, aí saindo primeiro os xogadores e agora mesmo o corpo técnico de Antonio Hidalgo. Creo que é un bom momento para homenaxear a todos, non, Dani? Sí, falábamos antes, non, cando a xente invadiu o campo, agardábamos pois que a xente fixera o que fixo, voltar aos seus lugares para este momento moi fermoso, cada un vai ter o seu minuto de gloria, a súa recoñecemento, creo que por parte de todo o deportivismo, e creo que é importante que se faga así tamén. Así que aquí delante. Pois aí teñen Sergio Tomé como mestre de cerimonias, todo o público que volveu á bancada de Riazor e a ver co que nos sorprenden. Bueno, pois o primeiro en anunciar o porteiro, terceiro porteiro. Foi un dos que non puido xogar ao longo da temporada. Bueno, voy a empezar. Bella, ¿qué sientes? Sí, quieres responder una pregunta, o me leo aquí esperando un guanaco, así que esperas. ¿Qué sientes en este momento? Felicidad. Un pouco máis, non se está expuesto. Que ascender con teu equipo que levas anos e anos na canteira e chegar ata xogar o ano que ven na primeira división. Felicidad. La verdad que esto es una locura y que tanto como yo, estos 7 más, los 45 que hay por aquí atrás y todos vosotros os lo merecéis y que nada, que esto es una locura y Forza Depor. Puerto. Vale. Vou elegir. Este primeiro ídolo da afección, David Mella. Victorias, derrotas. Con que recuerdo te quedas destes anos aquí na Coruña? Outro que foi moi aplaudido, Ximo Navarro. Bueno, la verdad que son muchos. La verdad que el primer ascenso fue muy bonito, era algo muy esperado por toda la gente, porque eran muchos años. O primeiro que vos pregunto, debe quedar Ximo Navarro, 37 anos. Veña, Tito, mollate. Se me teño que mollar, eu creo que sí que tendría que estar na plantilla do ano pasado, do ano que ven. A idade tamén é secundaria, demostrou durante esta temporada que foi un xogador para min básico. Como foi un xogador que cando saiu no 11 inicial o Depor non perdeu. Eso, lógicamente, non solamente se debía a él, pero sí que tivo unha ascendencia moi grande no grupo e creo que merece seguir aquí. Este que fala é Diego Villares, un dos capitáns. A toda esta xente que está aquí, infinitas gracias a todos que estás hoxe aquí e a todos os que nos acompañaste neste camiño. Gracias e Forza Depor. Bueno, Villares ten unha historia, Miriam, que dixéronlo Xavi a semana pasada, o único que xogou na segunda B, non na primeira federación. Debutou en Coruxo, cando a segunda B ainda era segunda B. Creo que iso ten dobre mérito, poder ascender co teu equipo, bueno, o seu equipo é o Racing Vilalbés, pero co Deportivo, seguindo todo o camiño durante, sobre todo, eses 4 anos no inferno da segunda B ou primeira federación. Ao final xa o dixo el en moitas ocasións, é un orgullo estar aí e poder facer, cumprir eses soños que tiña de ver o Deportivo na primeira división.
que para moitos destes xogadores este salto, un salto importantísimo na súa trayectoria profesional, Dani. Sí, moitos será a primeira vez que xogan en primeira división. Jeremai, por exemplo. Pero eso tamén é moi importante. Houve xogadores aí, por exemplo, Jeremai, que apostaron por quedar no Depor para subir. Eso ten moitísimo mérito, porque todos que temos xogado fútbol sabemos que a carreira dun futbolista é complicada, ás veces tens que aproveitar o momento, pero creo que o que fixeron en Mella e Jeremai, por exemplo, foi unha aposta polo Deportivo, unha aposta por volver a primeira co clube, e creo que isto reforza ese sentimento de deportividade deles dous entre todos os demais, que non quero quitarlle mérito a ningún, porque todos teñen un mérito enorme. Pero Mella recoñeceu que tiveron unha oferta nin máis nin menos que dun equipo da Premier, do Brighton en concreto, que está xogando por meterse en competicións europeas, e Jeremai, que dicir das ofertas que tivo o verán pasado Jeremai. Por eso que hai que, creo que, valorar moito esa aposta que fixeron estes dous xogadores canteiráns por quedarse aquí, e agora que disfruten, que poidan disfrutar cos seus compañeros o ano que ven en primeira división, di moito desa aposta persoal deles. Serán, Tito, foron o alicerce, eu creo que do proxecto deportivo, Mella e Jeremai. Seguirán sendo o alicerce? Eu penso, estou convencido de que sí, serán xogadores de referencia. Lóxicamente, o nivel de primeira división e a asistencia vai a ser moi alto, aí van a medirse realmente como xogadores. Vamos a ver se o seu crecemento sigue a mesma progresión que ata agora creo que están a levar. Segue a festa no Estadio Municipal de Riazor. Van a meter tamén actuacións musicais. Pois hai que dar un punto de espectáculo. Con esta música, eu creo, Miriam, que a máis característica de Riazor ao principio dos partidos. Sí, do momento de que todo a xente colla o móvil no descanso, que prenda a linterna, quitar as luces do estadio e disfrutar e saltar. En directo coa festa de Riazor sobre o terreo de xogo. Xogadores, corpo técnico e afección festexando este ascenso a primeira división. Este vai ser o primeiro momento da festa, porque despois chegará, eu creo que o que vai a ser o momento máis importante, Dani, que é esa chegada a Catro Camiños, que ao final é o lugar emblemático. Si eu, se estivera aí, diría que disfrutasen moitísimo os xogadores, todos que van subir ese autobús, dese traxecto, desa rúa, porque é dos momentos máis fermosos que pode vivir un deportivista como xogador, ou xogadora, ou como corpo técnico, porque ver todas as tacianas de Ledicia, toda esa xente que lles vai a apoiar, que lles vai a roupar e que vai a compartir, o que dicías antes, Gus, e tamén o dixo, creo que foi Arnau Comas, facer feliz a tanta xente, eso non ten prezo, que o disfruten, que o garden na súa memoria, porque son lembranzas inesquecíveis para un deportista. E temos como, miren o que queda, eu creo que ainda quedan hora e algo para que cheguen a Catro Camiños, e xa empeza a ver xente, Tito? Sí, pero que ten mérito é desalosar a toda a xente que invadiu o campo e poder celebrar a festa agora, Lógicamente creo que irá un pouco retrasada en canto ao horario previsto, pero, bueno, para min o primeiro mérito da festa é desalosar o campo. Parece increíble, porque o fácil é sair ao recreo, pero volver a sentar no aula é con máis complicado. Pois haberá que felicitar tanto os xareiros como as forzas da orde, que non fixeron nervios e souberon que a xente quería disfrutar e volver a sair, porque ao final tamén nos olvidábamos cando estábamos aquí, cando entramos, que se vaciara, pero efectivamente vemos que se vaciou, que toda a xente foi consciente de que viviu o seu momento e era un momento diferente dentro da celebración, disfrutar, festexar todo o que queiras dentro do que é a propia festa, sin nada máis aló que se ven a outros sitios, desgraciadamente. Son agora mesmo as tres imaxes dentro do campo, que é onde está a festa, parte superior nesa fan zone, que é de onde van a sair os xogadores no autobús, e na parte inferior dereita, imaxe en directo da praza de Catro Camiños, onde está xa moita xente agardando para a chegada dos xogadores. Este intre musical na festa do Deportivo.
Xavi, igual leva multa, ¿no? Esa invasión de campo. Pero esa foches a mirar los precedentes. O precedente o Levante. O ano pasado o Levante cauze por partida doble, porque celebrou o ascenso no plantío na xornada precedente, unha pequena invasión de campo dos desplazados, e despois na última xornada fixo algo semellante do Deportivo. Entre as dúas saiulle 6.000 euros de multa, creo que ben pagado está. Pero hai multas que dá gusto pagar. Sí, claro. Outras son máis complicadas, esas... 1.000 euros, sí, que 3.000. Hai acta tamén do tema este, do partido 12, o árbitro foi moi escueto na acta. Pero reflectido? Sí, que leu reflectido. Obrigado ao árbitro. Tras a finalización do encontro, produciuse unha invasión de afeccionados do clube local, o terreo de xogo, e despois engade como disculpando o Deportivo, a pesares dos avisos por megafonía e da ampla despregadura de seguridade. Co cal, con eses matices e que non houve incidentes e demais, pois, bueno. Que puxo? 20 ou 30, non? Bueno, xo non un xenérico, unha invasión de afeccionados. Claro, unha invasión poden ser dous ou os, non sei, 4.000, 5.000, 8.000 que saltaron. Serán 3.000 euros, con eso que di Xavi, por pronto pago 1.500, vai quedar a cousa. Pois segue, non sei que tipo de festa vos agardabades, se que fosen saindo un por un os xogadores, ao final saíron todos xuntos e quixeron estar todos xuntos nese palco central dende o principio da celebración. O que dá impresión, polo menos desta primeira pasada, é que, bueno, chamaron a 7 xogadores a vez, máis ou menos, creo que van a intentar que sexa dentro do que cabe o máis lixera posible, porque a verdadeira festa vai estar logo en 4 camiños. Bueno, isto que te dá ter 7 días para preparar as cousas. A veces non sabes si é mellor ou peor, non? Porque sí, pouco se moveron da bancada de Riazor, que hoxe hai que ver despois o global da asistencia, pero eu creo que foi a mellor entrada de toda a temporada. Eu creo que non hai ninguna dúbida de que hoxe en Riazor non había ninguna entrada. Curioso, Tito, porque seguramente é o partido no que menos se xogaba o Deportivo en toda a temporada. Pero había festa. Sí, a festa apuntase todo o mundo. Sempre, eso sempre. E Antonio Hidalgo, o adestrador que cumpriu obxectivos, que non é nada doado. Primeiro ano, Miriam, e conseguir o ascenso. Falaban moitos do exemplo do Racing de Santander, do Real Racing Club, e como a continuidade do adestrador propiciara que o ano pasado estiveran a piques e este ano conseguiran dar o salto. Por iso, facelo nun primeiro ano, eu creo que é moito máis difícil. Estábamos falando tamén na retransmisión con Tito e con Óscar, que agora neste momento, na actualidade, o tema é o resultado, sempre o resultado, e non hai esa paciencia de deixar traballar, de construir, e bueno, é moi importante ese primeiro ano conseguir o objetivo. Agora hai que traballar para o ano que ven, o primeiro conseguir a permanencia e despois todo o que veña. É unha pregunta que se fan moitos afeccionados e que vos vou facer os tres. Tito, con que porcentaxe de xogadores te quedarías deste plantel para a vindeira temporada? Vou asegurar o que dixo... Ou con que número de xogadores? Eu creo que hai un 50% de plantilla que estará aí. Vamos a pensar que son... Vamos a falar 12, 13 xogadores. Sí, home, a millor depende tamén do número de canteiráns que dixeron que hai un porcentaxe que queren que suba, pero bueno, si o propio director deportivo dixo que tiñan pensado 7, 8 movimentos, sempre podes ir algún máis, unha plantilla de 23 xogadores, bueno, máis ou menos por aí. Creo que por aí irán un pouco os tiros, e bueno, vendo sobre todo as dúbidas que, por exemplo, a Xermán mostrou ao principio cando lle preguntaron tamén. Creo que hai determinados xogadores que poden estar dudando de estar na primeira ou seguir xogando na súa categoría onde saben que teñen moitas máis opcións, porque iso tamén é un elemento importante. Hai xogadores do Depor que recibirán ofertas importantes que tentarán. Bueno, creo que se abre ahora un escenario que é moi interesante, pero eu creo que un 50%. Miriam? Sí, concordo con Tito, 50-60% de xogadores, ao final, pois, moitos renovan, pero sempre pode haber esas sorpresas e vir equipos que paguen a cláusula e levar o xogador. Ao final, pois iso, intentar eses xogadores que se considera que poden dar
paso adiante nesa categoría de primeira división. Creo que o Deportivo ten que loitar por eles e, bueno, traer xente e xogadores que den un paso de calidade máis. O que pasa é que o traballo da Secretaría da Dirección Deportiva é sair tremendo porque hai creo que 35 xogadores con contrato, é dicir, por eso, bueno, un 50% estaba pensando estritamente na primeira plantilla, pero se analizamos o horizonte que ten por diante para reestructurar todo. Este es un filial que está en Primeira Federación que seguramente poida ser atraínte eses xogadores que che permitan alternar primeiro equipo filial. Este es ese equipo na segunda portuguesa que tamén pode ser unha opción, por eso vai ser un mercado para a dirección deportiva moi intenso. Veremos ao final como resulta. Dani? Sí, nos faríamos antes de entrar. Dani, antes de entrar, xa me fixo as contas. Sí, eu agora non me vou a mollar tanto aquí, pero teño que recoñecer que di... No, pero os números sí. Sí, efectivamente. Aí é que vou. Non vou a dar nomes por respeto a todos os xogadores da plantilla deportivo, pero eu falaba un 60%, que sería unha porcentaxe que eu vía de xogadores que poden continuar. E apuntaba Tito e Miriam tamén é moi importante, porque antes de entrar hai que deixar sair, e iso é a parte máis dura deste momento, mellor que estamos a falar, que por eso non quería decir ningún tipo de máis faltaba, pero é verdade que, bueno, pues a veces se queres reforzar unha plantilla tes que dar sair algún xogador que tivo importancia o ano pasado ou este ano e que o mellor para a primeira división pois ten que sair, pero de todas maneiras non son momentos para pensar en eso lle tocará romper a cabeza a Fernando Soriano. Bueno, veremos a ver o que acontece, pero sí, un 60% aproximadamente penso que o que podría aproveitar con todos os meus respetos de plantilla deportiva. Dani falou de 14, falaba de entre 13 e 15. Vamos a poñer aí a cifra de xogadores que poden seguir para a vindeira temporada. Imaxe en directo de Riazor, son as 10 menos 20 da noite, dando esa volta olímpica, o recoñecemento de todo o plantel con todos os afeccionados. Aí teñen saltando a Mario Soriano, incluso esas grazas a Cristian Herrera polos 2 anos que estivo no cadro deportivista. Nos temos que facer unha mínima pausa, voltamos coa festa do ascenso do Deportivo e xa ven vostedes como a festa vai ir dende o estadio de Riazor, que onde está agora mesmo, ata esa zona de 4 camiños, onde a iso das 11:30 da noite vai ser un auténtico fervedoiro. Menos 14 minutos da noite, seguimos en Riazor. Xa o viron nesa pantalla pequena durante a publicidade como os xogadores se dirixiron cara ao fondo, cara a torre cara a bancada de Maratón, onde habitualmente están os xareiros máis bulideiros que acompañan o equipo ao longo de toda a temporada. Cara ali foron primeiro José Ángel e despois Villares, e agora é David Mella o que se vai a subir a bancada, coller o micrófono e a ver o que se anima David Mella, que como festeiro podémoslo considerar como o top do equipo. Sí, é o que leva sempre a batuta das celebracións, ademais desde o primeiro momento, creo que xa ha pasado a ser un ritual que se instaurou dende hai unhas temporadas, que pasara o que pasara, ao final do partido sempre se ia cara a ese fondo, pois un pouco a agradecer ou alimentar este sentimento, non? Esta comunión. Penso que era un pouquiño alimentar esta comunión entre seareiros e xogadores, que, bueno, que se reflectiu sobre todo nas últimas, o que falábamos antes, non? Desde o partido de Zaragoza, todos esos partidos na casa, pois houve esta comunión increíble. Agora vai o míster tamén. O que se anime o míster, Antonio Hidalgo.
amarnos, por creer en nosotros. Y ahora solo quiero que cantéis conmigo. Había que preguntarle onde está a orixe dese berro, Antonio Hidalgo, pero iso é fixo característico. Sí, eu polo que teño entendido ven do tiro de Noé que acaba en gol cando sae e ao final de partido Antonio vai xunto dele e dice Noé, bum, bum, ¿no? Como que lle pegou e a partir de aí pois quedou un pouquiño, ¿no? Eso... Do día da Copa ou do día da Liga? Do día da Liga, sí. Do día culminou a remonta Noé fora o partido contra o Leganés. Sí. O mellor estou equivocado, pero creo que o que me chega é que un pouco ese boom, boom, boom viene por como lle pegou Noé a ese balón que a máis foi así, foi coller e pegarse, boom. Aí vai un Songo Vil. Atreverse co castelán, co galego. En Songo que tamén celebrou o ascenso do Fabril porque non estaba no partido, pero sí estaba na celebración e foi un compatriota seu de Panda o que foi o xefe en todos os festexos naquele ascenso do Fabril a primeira federación. Que a UDP vine en Songo no Deportivo, De festa festexando. É que este ano se dá unha circunstancia que non se deu nos últimos 35 anos, creo, no Depor, que foi que ascenderon o Depor a primeira e o Fabril o que era a segunda B, agora primeira ref. Nestes últimos anos coincidiu, despois de tanto tempo, o ascenso dos dous equipos, unha primeira división e outro a terceira categoría do fútbol español. Eu lembrome, porque estive presente tamén, afortunadamente, o ano que o Depor gañou a Liga no ano 2000, o Fabril ascende tamén de terceira a segunda B. Claro. Sí, ascendemos a segunda B, Tito. Que eu tiño pelo loiro, acórdome perfectamente porque aquel ano... Pensaba que esta circunstancia de o Depor... Non, pero non é un ascenso, é a Liga do Deportivo. Claro, vale, aí está dicindo, me fallaba un pouco. No, pero digo ascenso a primeira do Depor e ascenso a primeira ref, ou segunda división B, do Fabril nese mesmo ano. Coincidindo ascensos ao máximo nivel que os equipos chegaron. Bueno, rematou esa celebración na bancada nesa torre de Maratón, seguen coa volta olímpica os xogadores e nos imos a facer un primeiro paso pola praza de Catro Camiños, aí onde está o noso compañeiro Cristian Romero, que nos vai a dicir como está agora mesmo o ambiente. Pois a, non sei, hora e cuarto máis ou menos de que aparezan os xogadores por esa praza de Catro Camiños. Adiante, Cristian. Que tal, moi boas, Gus? Pois aquí, musicote, ambientazo. Xa vedes a cantidad de xente que hai agora mesmo e iso que aínda non chegaron todos. Isto despois vai ser unha auténtica loucura. Non importou que o Depor perdera, non importou nada. De aquí seguro haberá celebración durante toda a noite e nada, esperando tamén a que cheguen eses xogadores ás 11 da noite, máis ou menos, é como está previsto, pero bueno, aquí seguiremos gozando, seguiremos vos informando, pero bueno, un pouquiño de baile non cambia mal, non? Moitas grazas, Cristian. Estaremos nesa praza de Catro Camiños. Esa imaxe que ven na parte superior xa é desa praza. Pouco a pouco vai chegando a xente, pouco a pouco, xa o ven aí de fondo, vai marchando do estadio de Riazor. Ten un camiño, 15 minutos andando, ao ritmo, 15-20 minutos, e xa van a estar os afeccionados nesa praza de Catro Camiños. E temos un por un a todos os xogadores dando a volta o estadio de Riazor. Unha temporada que foi moi dura, subir de segunda división a primeira é durísimo, 42 partidos, unha liga longuísima, con altos, con baixos, pero nos que o Deportivo se mantivo case sempre nesas primeiras posicións. E sobre todo, xa o destacamos a semana pasada, ese sprinte final. Miriam, que o importante é estar posicionado, pero a partir do mes de marzo, febreiro, marzo, aí onde hai que dar o sprinte final, que é o que te leva a primeira división. E o Depor conseguiu, non?
Sí, é o que distío, que estivemos a dicir toda a tempada, é unha liga moi longa, hai que facer contas, pero pensando sempre no seguinte partido. E, bueno, ao final, pois, os que están aí arriba son os que nese último tramo pelexaron, conseguiron o maior número de puntos. Vimos tamén o caso do Almería que estivo aí nese último tramo complicado e casi perde moitísimas opcións. Casi non entran na fase de Por eso ascenso. mismo. E ao final, pois, eso, son rachas. Este último tramo sempre hai que estar a tope. E iso va en todo de cara a planificación previa que se fai da tempada. Festexa Riazor, imos ir ata os exteriores deste recinto, porque está tamén Xosé Antón Fraga con protagonistas, un protagonista moi especial, tamén do mundo do deporte, non é do fútbol, pero tamén hoxe deu un paso de xigante para chegar á finalísima dun campeonato de liga. Desvélano de seguido Xosé Antón Fraga. Adiante, Xosé. Pois temos aquí na zona donde máis afeccionados hai agora congregados fora do estadio, na fan zone, a un afeccionado moi especial, don Toni Pérez, xogador do Liceo. Moi boas. Buenas tardes. En primeiro lugar, vexo que xa ves ataviado como deportivista que tamén es, non? Por supuesto, muchos años sufriendo, muchos años en el barro y ahora disfrutando. E ademais ves acompañado de algún pequeno familiar tamén deportivista, e vexo que un trae aí pois un montón de cachos de céspede. Son daqui supoño do campo de fútbol. Hombre, sí, son mis sobrinos. Tuvimos que, al acabar el partido, tuvimos que saltar ahí a celebrarlo con todos, y ellos aprovecharon y pudieron coger un poco un recuerdo para la historia, ¿no? Para su casa. A ver, ti por qué colliches isto? Para tenerlo de recuerdo en mi casa, para acordarme que el Depor ascendió a primera. Claro, porque eso é grandísimo, ¿no? Que ascenda primeiro o Depor. Sí. Bueno, pero mira, teu tío sabe que o Depor chegou a gañar unha liga, e seguramente que ti tamén o sabes, non? Sí. Bueno, entón, agora que vai facer o Depor de aquí en adiante? A ver, que vai a conseguir agora? Pues bueno, si no descendemos yo ya estaría contento. Qué razonable o rapaz, ¿no? Sí, hay que pensar poco a poco. Sabemos que nos costó mucho llegar hasta aquí. Ahora, obviamente, todos queremos llegar a Europa y, quién sabe, poder luchar por más, pero hay que ir poco a poco y paso a paso. Hay que hacer un equipo para poder primero salvarnos y luego pensar más. Porque hai que decir que Toni Pérez, aparte de ser o xogador internacional do Liceo de hockey, é un deportivista fan. Sí, son ya pues desde 2008 que soy socio del Deportivo, siguiendo cada partido del Riazor. Cuando no estuve aquí estos años atrás, seguí manteniendo el carné y apoyando cuando podía. Y bueno, muy contento de este ascenso y a disfrutarlo toda Coruña. E ademais nun día redondo, porque vos gañastes esta mañá no segundo partido dese playoff semifinal pola Liga do Calafell, 2-0 na eliminatoria, un día espectacular. Sí, la verdad que sí, queríamos mucho pues eso, ganar este partido para poder celebrar tranquilos en Riazor. Estamos muy contentos de estar 2-0 en la eliminatoria. Ahora nos queda el viernes el siguiente partido en Calafell, a ver si lo podemos cerrar. Y bueno, pensando pues eso, en cerrarlo y la final, que Coruña siga con este ambiente de fiesta y siga celebrando tanto el ascenso del Leima la semana que viene como nuestra liga, esperemos. Por certo, que levades un cacho de herba, e agora que vai facer a selección española aquí que xoga o xoves? Ellos que se arreglen, nosotros queríamos celebrar. Coruña lleva muchos años sin querer, sin estar en primera división, teníamos que estar en el césped y había que hacerlo. Moitas grazas, Toni, moita sorte. Vosotros. Aí quedan as palabras do xogador do Liceo, que ademais, como digo, está pelexando tamén pola Liga de Hockey. Por que non unha nova celebración próximamente aquí na Coruña? Claro que sí, Xosé Antón. Toni Pérez, xeno de figura, é asturiano, pero prácticamente adoptado como coruñés despois de tantas e tantas temporadas que leva xogando o hockey, primeiro no Cerceda e despois no Liceo, aínda que viña de xogar aí uns anos no Sporting de Portugal. Zona mixta, marcharon os xogadores e xa está con Patricia Rodríguez Juste, un galego da canteira central, Dani Barza. Estamos. Dani, que aunque está de corto, o cambiaste para salir ahora. No, es la misma ropa. Pues
estamos con Dani Barcia, hoxe último partido aquí en Riazor. Como foi empezando por esa chegada ao campo? A chegada foi algo increíble. Eu pensei que iba a ser como en primeira ref, cando estivemos a segunda, pero a verdade é que xa cando baixamos do hotel xa vimos a toda a xente ali por todas as playas, e a verdade é que xa cando se meteu o bus por ali, algo increíble. O doble da xente que no ascenso a segunda. Xa era difícil, porque o primeiro día que ascendimos pois xa quedei flipando, pois esta vez ainda máis. Dani, ¿qué piensa un chaval que ha pasado por todas las categorías, que ha sido campeón de España juvenil, que ha ascendido de primera ref a segunda y que ahora asciende a primera división? Alguien que no puede ser más deportivista. Sí, eso es. Pues el equipo de mi ciudad, el equipo de mi vida, y es eso. Lo dije ya la semana pasada. Yo creo que aún no soy consciente de todo lo que... Pasión, ¿cómo lo habéis vivido ese momento? Sí, a mí me cogió justo allí en la esquina, estaba en la esquina con toda la gente y nada, una locura. Pero bueno, sí que es verdad que también dijeron que no desde la grada de animación para que no saltaran, porque quieras o no, también queremos celebrar e ir por aí nosotros, pero bueno, son cosas que pasan. Saiches indemne, vemos que a camiseta, a roupa, trouxechela todo. Sí, a camiseta cambiaina, que estaba sudada a outra, pero salí vivo de aí. Dani, ¿cómo va a ser el Deportivo en la próxima temporada en la primera? ¿Qué esperas en la próxima temporada de Deportivo en primera? Bueno, espero un equipo moi competitivo como foi hasta agora, que pelexaremos por todo. Para eso es fundamental mantener los principales jugadores de la plantilla, ¿no? Yeremay era fundamental para el equipo se quedar en Deportivo la próxima temporada. Sí, Yeremay... ¿Estás preparado para no perder? Yeremay es muy importante para nosotros, pero bueno, él creo que tiene contrato y ahí en verano se verán las cosas. La misma pregunta que le hice a Germán ahora, hablando de qué momento de la temporada vosotros os dais cuenta de que el Depor va a ascender este año. ¿Cuál es el momento, dirías, de muchos que seguramente hay, más clave para eso? Pues ahora me pillas, tendría que pensarlo, pero yo creo que cuando entramos en el tramo final de los 10 últimos partidos. No sé qué partido fue, la semana esta de 3 partidos que tuvimos ahí de Gijón y Córdoba y por ahí, yo creo que esa semana ya empezamos ahí a tener todo un poco más claro. Dani, quedamos ainda a visita a Catro Camiños, fin de festa, non sei, supoño que ese momento tamén é esperado para vos que ainda non fostes por ali. Sí, xa o dixen a semana pasada, para min Catro Camiños é o mellor da celebración, e nada, ahora temos aquí pois un tempo que esperar, pero teño unhas ganas de estar ali celebrando que, bueno, a ver si chega pronto. Vale, gracias. Dani, felices vacaciones. Ahí estaba Dani Barcia, el lembrase desa secuencia de 3 partidos do Deportivo, sobre todo lembrase porque marcou naquel partido que xogara contra o Sporting, que foi fundamental. Non sei se lembrades aquel gol cando estaba minuto 85, máis ou menos, partido prácticamente perdido en Xixón, e marcara Barcia. Xa marcou na primeira volta tamén que ao marcara Sporting. tamén na primeira volta contra o Sporting. Bueno, creo que fundamental foron moitas situacións durante a temporada. Para min, o momento clave da temporada do Depor é a parada de Fergio contra o Leganés. Para mí é o momento da temporada onde realmente creo que todo o mundo recibiu esa descarga de vai ser este ano, se vai extender. O día do traballo, fora un de maio. Sí, bueno, pois o Depor recibiu premio polo seu. Bueno, por certo, Xavi, está habendo polémica, aí víamos ese rapaz cun anaco de céspede de Riazor, está habendo moita polémica porque lembramos que hai un partido que se xoga este xoves da selección española contra Irak, partido de preparación para o Mundial, que se vai xogar en Riazor, e están saindo incluso medios a nivel... Non sei, pensan no inminente partido de España, o derradeiro antes de marchar pro Mundial, o xoves contra Irak en Riazor, e falan, bueno, non sei se hai imaxes e demais, pero de bocas de rego destrozadas, do céspede moi tocado pois entre as pisadas e demais, pero bueno, haberá que confiar nos xardineiros que agora fan milagres para recuperalo cara ao xoves. Pois esperemos que o céspede poida estar impoluto de cara a ese amigable España-Irak. Temos que escoitar o adestrador Antonio Hidalgo, un dos máis ledos nesta xornada festiva do Deportivo.
Estamos, cámara, venga, cuando quieras. Bueno, ¿qué tal, Antonio? Pepe Torrente para la cadena COPE. Más allá del partido, el ambiente, lo que has vivido hoy, antes, durante, cuando llegaste, parece que ya se acaban los adjetivos, ¿no? Para calificar a toda esta gente, a toda esta afición. Pero es que es una auténtica locura, o sea, por mucho que te quieras imaginar, tengo todo el día la expectativa de ver cómo va a ser, ¿no? Y constantemente me van a decir que va a ser mejor y la verdad que el recibimiento desde que hemos salido del hotel ha sido brutal. Ver tanta gente, he visto ahora alguna foto de la panorámica de un poco con altura y brutal. Se lo merecen, que lo disfruten a tope, que es una alegría inmensa para todos. Y bueno, por hablar de fútbol, un poco el análisis que haces un poco de este partido. Bueno, partido difícil para nosotros, con un rival que se está jugando todo. Nos ha costado un poco empezar entrar en el partido. A partir de ahí yo creo que hemos tenido situaciones para poder encontrar el empate. No ha sido así. Cierto es que ellos han tenido dos clarísimas la segunda parte. Llevamos una semana de celebración. Las piernas no nos daban para mucho más. Y bueno, pues desearle todo lo mejor a Las Palmas en el playoff. Buenas tardes, mister. Enhorabuena. Juan Luis Monzón para Canarias Radio. Pues permíteme que ponga el asco a mi sardina y le pregunte por la Unión Deportiva Las Palmas y su participación en el playoff. ¿Qué le ha parecido? Bueno, un gran equipo con un gran entrenador que han hecho un gran fútbol durante todo el año. Creo, por lo que me acaban de decir, que el playoff es el playoff más caro de la historia. Eso quiere decir que todo el mundo, los que estamos arriba, hemos sumado una cantidad de puntos increíble. Seguramente en otro año hubiese dado para alguna cosa más. Eso habla de la dificultad que nos han puesto en todo momento todos los equipos que hemos estado en la parte alta. Desearos lo mejor para el playoff. Sí. Rui Sousa, Record, de Portugal. Perguntava-se por que não ha jogado Jeremai e depois se está preparado para perder el jugador agora en el verano o se cuenta con él para la próxima temporada. Yo cuento con él el día 6, ya lo dije el otro día, es nuestro estandarte y hoy hemos decidido con los problemas que tenía anteriormente pues preservarlo un poco, ¿no? Pero contamos con él el día 6 aquí. ¿Y de ahí? Venga, pues ya como te vas de vacaciones, bien merecidas que las tienes, vamos a intentarlo. Chimo, no sé si ya habéis tomado una decisión, decías el viernes, sí, el viernes. Hay que hablarlo y tal, ahora que ya terminó el partido, no sé si podemos avanzar un poquito la decisión que vais a tomar, si finalmente se va a quedar un poco, bueno, pues porque hoy no daba tampoco la sensación de despedida de Chimo, por eso te lo digo. Bueno, vamos a ver la situación de Chimo, hay que hablar la de Chimo y de algunos jugadores más. A partir de mañana empezaremos a hablar con Fernando. ¿Algo más? Rolda de prensa a última desta temporada de Antonio Hidalgo, o técnico que levou o Deportivo a Primeira División. Outra vez esa pregunta dos xornalistas portugueses. Jeremai, que foi obxeto do desexo do Sporting de Portugal. Veremos se segue. Volveremos a ter, Miriam, lembras o verán pasado que foi... Había unha oferta de 30, despois de 35, despois de 40. Non sabemos se eran reais. Ao final, pois, o xogador xa se ve que quere quedarse no equipo e logo, bueno, pois é un pouco tema de cláusula, tema de decisión de xogador tamén. Jeremai quere xogar en Primeira División co Deportivo, entón eu creo que van a ter moi complicado, pero... Ti apostas por Jeremai unha temporada máis? Sí, polo menos. Unha ou máis. Interesante. O Deportivo, que hai 8 anos baixou desa Primeira División e foi o descenso máis duro, non sei se da historia, porque nos anos 70 tamén foi duro, baixou ata a terceira división. Aquí estivo 4 anos na terceira categoría do fútbol español. Imos a lembrar un pouco como foi esa baixada aos infernos, punto de inflexión, e agora o regreso á primeira. 8 anos nos que o Deportivo tivo moitas historias. Noite de contradicións en Riazor, xuntouse a felicidade coa tristura. Un equipo celebra o título e ten que consolar o rival que acaba de consumar o descenso de categoría. E despois de 4 anos sufrindo baixo o Deportivo, unha temporada chea de erros desde o comezo ata o final. Cartón vermello directo a Pedraza por esta entrada brutal que impactó
dunha faciana de Alex Bergantiños. Xa con todos emborcados arriba, Pablo Marín remata así, totalmente só, e o balón non entra por centímetros. Tanto pode cambiar un partido ou a historia dun equipo por eses escasísimos centímetros. Ola, que tal? Saúdos e benvidos a este último xogo da temporada, derradeira xornada de Liga na segunda división, rocambolesca derradeira xornada. O Deportivo, sen chegar a xogar o seu partido, está agora mesmo descendido matemáticamente a segunda división B. Ainda que gañe cando teña que xogar ante o Fuenlabrada, non podería alcanzar a ningún dos dos equipos. Outra cousa serán reclamacións e líos de despachos. Centro pide o balón tamén Bruniño dende outra banda, o disparo de Antonio, gol. Chega o primeiro gol do partido, adiántase o Celta B, minuto 23 de partido. Aí vemos a celebración de Onésimo e o abrazo dos xogadores do Celta B. Aí está o Tomiñés, o golpeo polo centro, marca o Coruxo, segundo. Como se pon o partido, festexan os xogadores, sufrindo moito no Bao. Policía agora cargando a todos esos siareiros. A ver, isto que ao final é que é partido de alto risco. Jordi Sánchez silenciaba a Riazor un bo cabezazo que valía o ascenso. Máxima efectividade dos manchegos e desesperación dos deportivistas. Jodidos, muy dolidos. Pedir 1 millón de disculpas pues a la afición, a toda la gente del club. Está o golpeo, o salto e o gol. Imponente no salto para ese remate de cabeza con moita facilidade. O Castellón que consegue adiantarse novamente co gol de Cubillas. Pedir disculpas a toda a afición, a todo o deportivismo. Eu personalmente cheguei aquí coa ilusión de poder acadar o ascenso e non se cumpriu. Aí se case o silencio en Riazor. Expectación na bancada. Coloca o colexiado a barreira a distancia regulamentaria. Indícalle que non se mova e Lucas espera o momento do golpeo. Perfecto para a súa perna esquerda. Aí vai Lucas, remate. Son ellos y es algo que a mí no me gusta salir ahí. Vaya toque de Hugo Rama, puede aparecer Chimo Navarro, va a pisar área Chimo, le pega Chimo, ¡qué mano! Llega Chimo y la pelota para adentro. O inicio de outro objetivo, de outra era, e que este club ten un objetivo claro, non? Que é ir a primeira división. Pase en profundidade, pode chegar a oportunidade, o remate do gol. Marca o Deportivo no minuto 93, case 94, o 2-3 que pode ser definitivo. Mario Soriano asumía ao final, o Depor é de primeira. O Depor despois de 8 anos regresa a máxima categoría, despois de ser o mellor equipo a domicilio, despois de gañar este partido en Valladolid e despois de que Bilen Songo, de que en Songo un xogador jovencísimo camerunés anotase os 2 goles do encontro. Ascende o Depor, volve a máxima categoría. 8 anos condensados en 5 minutos. Miriam, que sintes ao ver este vídeo?
xa che mostrei os brazos como estaba, moitísima emoción ao final, pois eses momentos malos tamén, o dixen outro día, fixeron que agora estemos onde estamos para que se aprendera e se loitara por voltar onde a categoría do Deportivo, bueno, moitísimos recordos. Tito? Eu cando estaba a ver as imaxes o que me estaba pasando por dentro é que isto que se viviu ten que facernos máis fortes, porque moitas veces tes que vivir estas situacións, por desgracia, para darte conta de que o que parecía que era habitual, de que non costaba, de que non era unha cousa que ao final era laboriosa, pois non era así. Todo o que se traballou era con moito traballo. Tivemos a sorte de sair dese pozo que moitos equipos, ollo, caeron aí e logo tiveron moi complicado volver a levantarse. Estamos vendo Murcia, Hércules, equipos que son absolutamente históricos. Por eso digo que creo que ao final, despois de todo o recorrido que ninguén, por suposto, quería, creo que estamos agora no punto de mirar para atrás, de analizar os erros, que non volva a ocurrir unha cousa semellante e ser máis fortes e a partir de agora, eso sí, volver a disfrutar ca primeira división. Dani? Eu estaba lembrándome de Javo Irureta cando estaba o Super Depor, conseguía 40 puntos e dicía primeiro objetivo logrado e un pouco enlazo co que... E non se valoraba, non? Claro, era como, Depor ten que se salvar. Sí, pero que salvarse era complicado a quedar. E sempre é complicado salvarse en primeira división. E o que dicía Tito, todo este percorrido que levamos polas categorías máis humildes, pois estou seguro de que todo o deportivismo, todos os xareiros van a valorar moito máis o que manterse en primeira división. Pero agora, concordo tamén con Tito, e o que ten que facer o deportivismo agora é celebrar, disfrutar e saber que eso tamén existe. Ese outro fútbol tamén existe. Para non volver, hai que traballar, hai que esforzar e pasar malos momentos. Pero agora toca disfrutar vos. 10:15 da noite, seguimos con este día de festexos do Deportivo. Acabaron os festexos dentro do campo de Riazor. En breve trasladaránse á Praza de Catro Camiños. Facemos unha pausa, volvemos xa co percorrido dese autobús que vai acabar nesta Praza de Catro Camiños e tamén lembrando máis momentos desta temporada, porque tamén fixemos a nosa selección particular dos 10 mellores goles do Deportivo neste campeonato 25-26. De contado, seguimos na Televisión de Galicia. Muchos goles creo que van a dar libre. 10:21 minutos da noite, imaxe en directo desa Praza de Catro Camiños. Aínda non saíron os xogadores do Deportivo do campo. Tiñan previsto a saída ás 10:15, estáse demorando un pouco, xa vimos os festexos no interior do estadio de Riazor. A xente vai baixando de Riazor hasta esta Praza de Catro Camiños na celebración do ascenso, do regreso a primeira do conxunto do Deportivo. E nos seguimos pulsando a opinión de lendas do cadro coruñés, e que mellor lenda que un dos máximos goleadores da súa historia, en concreto o segundo máximo goleador da historia do Deportivo, que está no micrófono de Xosé Antón Fraga. Temos agora connosco a un afeccionado e ao mesmo tempo exxogador, un grande da historia do Deportivo. Máximos goleadores non hai moitos na historia, pero José Manuel Traba é un deles. José Manuel, moi boas. Hola, que hai vos? Ves de ver o Depor, nunca o perdes. Ves de ver o Depor voltar á primeira división. O de hoxe case era o de menos, pero a festa continúa. Sí, realmente xa levábamos uns cuantos anos sin ver o equipo nesta situación. Sobre todo polo aficionado, ¿no? Eu creo que o aficionado coruñés e a cidade en sí necesitaba un momento como este, o levamos a cabo e ahora son simplemente pues, tratar de manter o equipo no sitio donde debía estar sempre e realmente, bueno, esperemos que con xente da casa, con algúns fichajes determinados podamos estar competindo na primeira división.
aos que xa levamos uns cantos anos seguindo as evolucións do Deportivo e por suposto ti aínda máis, que ademais vestiches esta camiseta, supoño que esta celebración lembrouche un pouquiño quizáis a esa da Liga no ano 2000. Sí, realmente me acordei moito dese momento, desa situación, non? E bueno, claro, os tempos van cambiando, non? E sobre todo cada vez a masa social deste club vai crecendo. E o Depor creo que xa pasa a ser un club, un equipo que casi todo aficionado da Coruña o leva no seu corazón, non? Entonces, vendo aquelo e vendo isto, realmente cando te das conta do que isto vai crecendo e do que se está convertindo o fútbol na ciudad da Coruña. Quen o deran aqueles tempos teus aquí en Riazor, unha afición así, Sí, eso eran outros tempos totalmente distintos, non había a masa social que había, ni as redes sociales e todo eso, pero bueno, daquelas tamén tuvemos momentos bons e outros momentos moi desagradables e moi complicados, pero bueno, o importante é estar e vivir neste club como estuve en 11 temporadas e sobre todo desfrutar deses momentos determinados que tamén os tuvemos en algún momento, ¿no? E como exxogador, como persoa que coñece profundamente o equipo e o fútbol, de cara ao ano que ven, que pode facer este Deportivo na primeira? Eu son, mira, sinceramente, creo que todo o mundo anda dicindo que hai que fichar a moitos xogadores, e son dos que penso que, bueno, en algún momento, en puestos determinados, sí podemos levar a cabo algún xogador de medio campo, un central, etcétera, etcétera, pero non son moi partidario de andar fichando moito cando ascendes unha categoría, non? Todo o mundo anda dicindo que 7, 8 xogadores non farían falta. Eu non lo sei, en isto que non mellor saben realmente o adestrador, todo o que está, pero son partidarios porque acabamos de ver mismo o Oviedo, que fichou moita xente e volvía a caer na segunda división, o Valladolid, a mesmas Palmas. É dicir, eu creo que tiñamos que tamén darlle un pouco un paso a canteira. Para min é moi importante, fundamental. Xa se deu, con este ano, non? Con Wilson Songo, con Noé, a evolución que mantén nos últimos anos Jerema e Mella. Estamos crecendo aí, pero eu tamén quero que crezca un pouquiño máis, se pode ser, non? É dicir, temos os veciños que realmente están facendo moi ben, e eu espero, non igual que cheguemos alto dos veciños, pero si realmente contar un pouco máis ca canteira, como estamos vendo nos últimos meses que levamos a cabo, non? Co tema de Vil, por exemplo, que para min vai ser un xogador a ter moi en conta o día de mañán. Pois moi ben, pois moitas grazas, Xosé Manuel, a disfrutar como o resto da cidade e como todo o deportivismo. Vale, moitas gracias a vos. Pois aquí quedan as reflexións de Xosé Manuel Traba, goleador nos anos 80 aquí en Riazor. 107 goles marcou Traba, que agora nos deleita coas súas análises no Galicia en Goles da Radio Galega. Imaxe do autobús do Deportivo, aí o temos, ainda non saíron os xogadores, todo o mundo agardando que vayan subindo ata ese autobús para que collan camiño da praza de Catro Camiños, pero no fútbol galego houbo outro ascenso. Este serán a Unión Deportiva Ourense, fixo historia o subir a Primeira Federación. Sí, señor, era recén ascendido na Segunda Federación e na segunda eliminatoria conseguiu o ascenso. E isto, así se vivía na rolda de prensa e decidiron manterse no equipo, malia non ser nin ourensáns nin canteiráns da Unión Deportiva Ourense, para conseguir ese ascenso, repito, histórico da Unión Deportiva Ourense a Primeira Federación, despois de gañar a eliminatoria contra a Unión Balompédica de Conquense. Imos voltar ata o estadio de Riazor porque xa comezamos a ver movemento nese autobús descapotable que vai levar o Deportivo dende Riazor ata a praza de Catro Camiños. Non sei se podemos ter esa imaxe do autobús. Non, estas son imaxes da praza de Catro Camiños. Este sí, é o autobús. Bueno, ainda non saíron os xogadores. Lembrabamos antes en imaxes, Miriam, aquel partido contra o Mallorca. Ti recordarás que ia o Deportivo cunha vantaxe de 4-2, creo lembrar do partido de ida. Ia
como é? Ia 4-2 na ida, ia perdendo por... No, 2-0. Ia perdendo por 3-0 na volta, e ese gol na última xogada do partido, Pablo Marí, creo que era o que remataba de cabeza, poñía o equipo en primeira división, era o día de San Xoán, e tiña tamén que se filtraron fotografías despois, evidentemente o Deportivo tiña o autobús preparado para os festexos. Daquela non saiu ben, pero anos despois volveu o Deportivo a primeira. A ver, ao final, pois, estás cerca de conseguir un obxectivo, pois, para celebrar... Hai que telo preparado. Hai que telo preparado, sí. Eu lembrome dese día, eu encontrábame na praia, e foi, pois, un xarro de auga fría moi grande para todo o mundo, e, bueno, moitísima xente chorando, eu incluída tamén. Bueno, estábamos todos, cando rematou Pablo Marí, estábamos todos con él, e ao final non foi. Pero, bueno, hoxe podemos celebrar e disfrutar de... Como hai poquinhos goles encaixados, pero debería que gañar e depender de outros resultados que non se deron, non poden estar todos. Pois xa vimos goles da xornada, mentres non saen os xogadores do Deportivo a ese autobús descapotable que os vai a levar cara a 4 camiños, nos imos a ver cales foron, ao noso xuizo, a xuizo da redacción de deportes da Televisión de Galicia, o top 10, os 10 mellores goles desta temporada pro Deportivo.
auténticos golazos nos deixou esta temporada pro Deportivo. Así vendo a escolma, e seguro que houbo máis moi fermosos. Vaya golazo. Sí, auténticos golazos, e como ti dicías, apuntaba Miriam, faltaba a chilena de Villares, faltaban unha mancha de goles vos, pero é que é imposible metelos todos, eu entendo perfectamente, só me vou a queixar de que non poñades as mellores paradas de Germán e de Sergio, pero bueno, entendo que o gol é a salsa do fútbol e a verdade é que golazos, unha delicia poder ver estes goles, fantástico. Cada un barre para casa. Sí, sempre, sempre. Bueno, aí temos a festa nesa praza de 4 camiños. Bueno, a festa vai ser realmente cando cheguen os xogadores do Deportivo. Unha praza de 4 camiños na que está Cristian Romero e na que imos ir agora mesmo. Cristian, como está aí a cousa? Que tal? Moi boas, Gus. Pois mira, xa vedes, cada vez hai máis xente por aquí, conforme se vaya chegando a hora da chegada dos xogadores, a xente toda berrando, toda emocionada. E bueno, nos achegámonos aquí con algunhas persoas que non sei canto tempo levades xa aquí. Nós aquí levamos pouco tempo, que viñemos do estadio fai un 20 minutos ou así, e vamos estar o tempo que faga falta, verdad? Desexando xa que cheguen os xogadores, non? Creo que están xa por aí, me parece, pero sí. Andan cerquiña, creo. Porque os nenos mañan teñen colexo, e daquela cantantes veñan mellor. Como, bueno, ensayastes xa, antes estiveron ensayando por aí sobre como recibilos, xa ensayastes aí un pouquiño, un pouco os berros de ánimo aos xogadores? Pois este ano hai moitos berros, está o boom este do adestrador, a forza de por todo o tempo e o que surxa. Por certo, Dani, teño aquí a un xemelgo, Un look moi bo, é de moda ademais. E logo os pequenos que? Pintados xa co pelo e todo, todos preparados. Que, gusta vos o Dépor a vos, imagino? Moito. Contentísimos, non, deste ascenso, primeiro que vivides, ademais. E vos, vale, imagino que tamén tras pasar isto de pais a fillos e demais. Que o vivan, que vimos nós xa fai 26 anos, que vivimos algo parecido, pero eles que teñen que disfrutar. E o do pelo, bueno, a ver se non quedan como pai, pero bueno. Bueno, xa con ganas de recibir aos xogadores, non, rapaz? Moitas ganas, moitas. Como os vades a recibir? A ver, mandadelle un berro aí. Como, un Forza Dépor ou algo? Bueno, nada, Gus, pois nós quedamos por aquí e, bueno, seguiremos agardando por eses xogadores e por ver como se enche esta fonte de 4 camiños. Grazas, Cristian. Bueno, grazas a todos os seareiros que queren estar no micrófono da Televisión de Galicia. Hoxe é un día de festa para todo o deportivismo que pudo gozar cun gran ambiente. Eu creo que ese ambiente que comezou xa pola mañán, que se prolongou coa chegada do autobús ao estadio, que foi auténtica pasada, unha das imaxes, eu creo que unha das imaxes, se non a imaxe da temporada, porque ti estabas naquel día do Barcelona, do ascenso do Barcelona B, Tito. Sí, no campo C. O que había nos exteriores de Riazor era parecido, pero non era a este nivel. Non, que va, creo que nesta ocasión creo que a cantidad de xente que había era moitísimo maior que aquel día, que eu o comentábamos tamén na retransmisión en un certo momento, para min, que creo que vivín prácticamente durante os últimos 30 anos todas as situacións boas e malas, foi o día que máis xente para min vin apoiando o equipo de maneira directa nesa calle de Riazor que non había sitio para nada. Es incluso a Liga habería que ver, pero igual estaba a cousa por aí. Por aí, pero si teño que quedarme con unha das dúas, a min é que a imaxe que veíamos en redes, sobre todo, da xente, para min era casi imbatible. A verdade é que, se non foi a primeira, estivo aí co ano da Liga, como ben dis. Xavi, seguro que ti viches algunha... Os tiña contados, Xavi os tiña contados. A da Liga foi un venres, entón en un día laborable. Primeiro que aquí esa festa xa estaba montada porque estaba garantida. O día da Liga había moito respeto a que volvese pasar o de 6 anos antes. Entón eu penso que xente... Pero eu penso que a xente é máis fanática agora, é dicir, no sentido da palabra coa xente que hai 26 anos. É dicir... Non estou de acordo, Xavi. Non. Eras moi xoven, entón non estou de acordo. Creo que había o mismo fervor, a mesma ilusión. Eu penso que de agora supera todo, non sei. Habería que ver cantos foron, por exemplo, claro, as comunicacións son outras situacións, pero foi máis xente a Valladolid
ou foi máis xente a Logroño aquel penúltimo partido do Deportivo no ano 94? Antes do penalti de Lloque, onde foi máis xente? Pois para min a diferencia, sabes que para min a diferencia é que sí que noto un cambio xeracional nesta ocasión. O Depor vende unha situación moito máis difícil, problemática. Naquela época creo que a xente que estaba tiña moitas ganas daquel título que non foi tamén tremendamente impactante. Temos aquí a Dani e a Miriam para desempatar. Bueno, Dani estaba metido no medio da festa do ano 2000. Sí, bueno, eu a verdade protagonista en primeira persoa. Sí, afortunadamente. A verdade que o número de xente é increíble. Eu tamén vin a do Barcelona, vin moitísima xente. Cando foi a Liga tampouco podo dicir porque era imposible dentro do autobús saber canta xente había moitísima moreas de xente cando íbamos de Riazor á Plaza de Catro Camiños. Vos fixerades tamén o mesmo percorrido que van a facer hoxe? Non sei se o mesmo, pero nos formos desde Riazor hasta Catro Camiños e estaban ateigadas todas as beiras rúas, era unha barbaridade. Ao longo de todo o traxecto? Todo, sí, todo o traxecto. E a Plaza de Catro Camiños é verdade que non estaba con eses valos que vemos agora, entón é difícil saber se había máis ou menos xente. Tampouco ten importancia, é importante que haya moita xente, moitísimos deportivistas e, repito, sin querer ser pesado, que disfruten dese momento porque ver as facianas de felicidade é algo que a mí se me quedou. Me gustaría que lles quedara a eles porque é ao final o que lle das a xente, non? Todo ese cariño que che dan, cando che berran, que te apoian, pois devolverlo nestes momentos de ledicia. Miriam, ti crees que o fervor polo Deportivo foi medrando conforme pasaron os anos? Que medrou incluso co Deportivo tocando fondo no aspecto deportivo? Eu creo que a xente maior que leva moitos anos apoiando o equipo fixo que os nenos e nenas de agora vendo o que viron, porque non viron o Deportivo en primeira división, sentisen o equipo. Eu creo que ese sentimento de pertenza ao equipo aínda estando no barro, eu creo que é moitísimo máis grande agora, pero por toda esa xente que estivo de moitos anos. Eu non recordo a xente que había ese ano co título, pero hoxe as imaxes que estivemos a ver era unha pasada. As cámaras non lograban captar ata onde chegaba a xente. Entón, eu creo que hoxe había moitísima máis xente. Pois aí temos, eso é a música que está amenizando un pouco a espera, porque nun principio, segundo nos daban as previsións, ese autobús tiña que sair en torno ás 10:20, 10:15, 10:20. Non sei se Tito ten algunha información directa que... Non, nada, ninguna. Podes ter información directa dende dentro do autobús, non, Tito? Creo que sí, pero bueno, de momento sin noticias. Sin noticias. Pois nos imos ver o que foi outra festa, que foi a festa da madrugada, facendo fincapé nisto que falamos da paixón do deportivismo, a festa que houbo na madrugada do pasado domingo o luns, porque aquí deixámolo en xogo ás 12:15 da noite. Ás 12:15 da noite, canto levaban percorrido no autobús? Mais ou menos levaban hora e media de traxecto, pois se cadra... Quedanlle 2 horas e media, 3 por menos. 2 horas e media, había moita xente en Riazor. Que fixo a xente? Aguantou. Male a choiva, male a treboada. A treboada, daba igual. Aguantou ata as 3:30 da madrugada, no momento no que chegaron os xogadores á esplanada de Riazor. E na esplanada de Riazor, 3:30 da madrugada, pasou isto.
Parecía serio Miguel Loureiro, que aí no centro da defensa, pois é un tío serio, comedido, sempre cumplidor. Hai que saber entrar en todos os ámbitos, Gus. Creo que é un grandísimo xogador, un grandísimo central e, ademais, un grandísimo bailarín. Un grandísimo festeiro. Penso que é un mérito moi grande. É un gran animador, o de bailarín. É un mérito moi grande saber estar en todos os momentos. Eso sí, todos os momentos. Ademais, a historia de Loureiro, por lo que pasou, bueno, porque foi un xogador que tivo que traballar moitísimo para non deixar o fútbol moi cativo. Bueno, creo que é unha... Vamos lembrar, Tito, que Loureiro fichou polo Deportivo como a Levín e que despois tivo que marchar por unha lesión grave. Creo que estivo máis dun ano sen xogar. Sí, que máis dun ano sin poder xogar, eso, ao final esas... E tivo que marchar do que era o Deportivo. Sí, marchou. Volveu para o Bergantiños, despois xogou no Celta en División de Honra Juvenil por temas de estudos, foise a zona de Vigo. Que tamén saiu dai. Foi ao Pontevedra. O Pontevedra B, que tivo que traballar. Sí, o Pontevedra B. Ao final acabou arriba no Pontevedra e, bueno, foi saltando. A verdade é que por eso hai xogadores que chegan á élite con moitísimo traballo, porque moitas veces nos quedamos ca foto dese xogador que é fugaz, non? De repente que parece que se chega... Sí, parece que se chega automáticamente, non? Subes de juvenil e xa estás en primeira división marcando goles e sendo decisivo. Xusto, hai moitos exemplos cerca, agora me ven a cabeza Alex Bergantiños, Dani Rodríguez, xogadores que chegan a élite ao final. O mesmo Villares, que... Villares, aí está. Veu o Fabril, tivo que voltar o Vilalbés e volveu ainda despois. Porque non contaba no Fabril. Porque non contaba no Fabril, son historias de moito mérito. Por eso digo que as historias dos xogadores, cando vemos esa felicidade, esa carga emotiva que hai detrás de eso, hai moitas historias, moitos momentos complicados, difíciles, que ao final, bueno, pois en moitos casos recollen premio final, pero deixando polo camiño moito traballo e moito sofrimento. Loureiro subiu de segunda B a segunda e despois de segunda volveu a baixar a segunda B ou a primeira federación. E despois foi a un equipo de segunda como Lugo co que descendeu. Por eso, mira ahora onde está. Facendo unha temporada extraordinaria, sendo un xogador moi regular, bueno, ahora ten diante o seu desafío que é a primeira división. Nunca xogou en primeira. Pois é un bon momento para facelo despois dun merecido ascenso, sendo un xogador importante dentro do plantel. O que dicía Tito cando falaba me poñía os pelos de punta como a gente se pasaba a Miriam, porque seguro que a Miriam tamén lle pasou e a Tito cando era xogador. Unha tempada como esta ten moitísimos momentos durísimos, vaguas que tes que tragarte, raiva que tes que tragarte por resultados, por decisións, e ao final, como non van a estar felices, como non van a estar exultantes, como non van a bailar o que sea, a música do telexornal, con toda a alegría que teñen despois de carreiras, como dicía Tito, de xogadores como él ou como Villares, ou xogadores que tiveron que baixar 2, 3 categorías para poder seguir xogando e agora lograr co teu esforzo participar deste ascenso, pois merecen moitísimo respeito e iso que dicía Tito tamén, que a veces parece que chegar a primeira división é un regalo. Se o regalan unha caixa de galletas, hai que traballar moitísimo. O que é cuestión de sorte. Hai que ter unha pizca de sorte, por suposto que sí, pero a veces hai que arremangar as mangas e botarlle moitísimas horas cando estás lesionado, cando pasan cousas malas. Mérito para a xente que supera todo eso. Miriam? Que agora que está falando Dani, estoume acordando de cando eu ascendín co Deportivo a primeira división femenina, eu perdíme a fase de ascenso por unha lesión, sinto agora eses sentimentos que estaban no momento, véxome reflexada neles e creo que están sentindo pois moitas das cousas de que estamos sentindo aquí, por eso, por todo ese traballo, eses malos momentos, os temas de lesións, ven ser recompensados pois nese ascenso a primeira.
11:03. Facemos a última pausa neste programa especial Ascenso do Deportivo. Voltamos de seguido porque de seguido tamén vai a sair o autobús camiño desa fonte, desa praza de 4 Camiños. Volvemos enseguida na Televisión de Galicia. Chegou escoitando o ruxido dos que che levan a... E 8 minutos da noite en directo dende a Praza de 4 Camiños na Coruña, onde milleiros de afeccionados do Deportivo agardan pola chegada dos xogadores do cadro coruñés que teñen saída a súa a saída do autobús descapotable previsto a iso das 10:30 da noite. Aínda non saíron de Riazor, pero dignos que a saída vai a ser inminente porque xa comezan a subir a ese autobús descapotable pouco a pouco. Temos a Antonio Hidalgo e pouco a pouco irán subindo todos os xogadores que abandonan neste intre as instalacións do Estadio Municipal de Riazor, co cal haberá xente aí seguindo en directo a emisión da Televisión de Galicia nesa praza de 4 Camiños, que saiban que en cuestión de minutos se van a poñer en marcha dirixíndose a onde os está agardando a xente. Sí, a verdade é que a xente está impaciente por ver os xogadores, ten moitísimas ganas de disfrutar con eles, de convivir con eles, de compartir estes momentos de ledicia, estes momentos de paixón. E, bueno, se están facendo de rogar un pouquiño, uns grandes actores no teatro, non? Pero supoño que saian xa porque a verdade é que a xente ten moitísimas ganas de compartir. Traíanos apuntamentos arbitrais, Xavi, para deste Deportivo 25-26, como foi a temporada do Depor en termos arbitrais, Xavi? Se acorda que hai 3 semanas alguna xente pensaba que había unha confabulación para que non ascendese o Depor. Pois realmente, bueno... Vos lembradevos diso? Sí. De que? A verdade é que dá a sensación de que coa decisión famosa do día do Leganés ata axudou a unir o equipo, non? Da que foi unha decisión moi controvertida. Realmente son números, non se pode... Eu penso que ao final non hai nin factor arbitral a favor nin en contra. Mira, Xavi, perdón, que espectáculo. Eses tampouco se acordan dos árbitros, non se acordan dos árbitros, os que están ali cos móviles. Creo que de todas as funcións que ten os móviles, a linterna é das máis bonitas, das máis valoradas, máis estéticas, máis útiles. Para un concerto, para unha celebración do ascenso, para da igual. Para cando cheguemos hoxe a casa, el gol de rematar un xogo, bueno, importante. Entón, en números, penaltis a favor 6, penaltis en contra 6. Moi equilibrado. Moi equilibrado, habría que ver se foron xustos ou menos xustos, non? Si que é certo que o mesmo que o Celta, unha efectividade plena do Deportivo, é dicir, Celta e Deportivo están marcaron todos os seus penaltis, o Deportivo marcou os 6, en cambio os rivais dos 6 só marcaron 3, mérito dos porteiros. E despois en expulsións, o Deportivo que menos expulsións tivo de toda a Liga, e ademais expulsións que apenas tiveron importancia no partido porque foron as dúas no tempo engadido. Cales foron, Dani? Pregunta de Tito, Miriam. Ostri, a ver. As dúas expulsións do Deportivo este ano. A de Jeremai contra o Eibar. Non, foi por meterse aí nunha pequena liorta. Esa lembrámonos todos porque forzara o primeiro cartón 2 minutos antes para perderse o seguinte partido de Liga e acabou perdendo o partido pola expulsión. A segunda foi un cartón vermello directo, foi anterior a de Jeremai, pero un cartón vermello directo tamén no tempo engadido. Partido contra o Castellón. Que boa memoria ten Gus. Lucas Nubi por unha entrada aí coa perna en alto e demais, pois foron os 2 cartóns vermellos pro Deportivo. E despois algún outro dato, cartóns amarelos 104, o quinto que menos cartóns amarelos levou. Podemos decir que foi un equipo deportivo. E ademais dos que menos faltas fixo tamén da Liga. Xavi, dicías que nos esquecéramos da actuación arbitral, nos preguntas xa estábamos esquecidos, xa non nos lembrábamos de nada. Falaba do cartón a Jeremai, nin do cartón por tirarse a Jeremai que despois levantaron, nin cousas. Ao final, de todas formas, os árbitros sempre un se acorda polo malo, do día que lle prexudican, do día que lle benefician, nunca se acorda ningún do árbitro. Onde si se estarán acordando serán Burgos, non? Ca xogada fatídica coa Almería, deses puntiños que
Sí, pero do penalti o Burgos gañalle o Deportivo, o empata co Deportivo, por un penalti que manifestamente non foi recoñecido incluso polo comité, pero dese penalti a prol do Burgos, en Burgos hoxe non se acorda. Bueno, pero esa lei do fútbol é a lei de tal, acordas do que... Cando os campos de fútbol din que son todos que os árbitros lle debemos 10 puntos, digo, onde estarán eses puntos que quitamos os árbitros? En algures estarán. Bueno, 10 non, pero 8 sí. Xa hai xente que subiu a pasarela, entendemos que serán empregados, empregadas do cadro coruñés ou unha proba de estabilidade para que non se lesionen os futbolistas por se cae. Pero non vemos con demasiada prisa os xogadores. Non, o ritmo que suben o autocar, estamos aquí estas 12 da noite. Digamos que era ritmo caribeño. Ritmo do outro día, tal cual. O que se están todos encamiñando para o autobús, despois en facelo percorrido, Dani, canto tardades? Pois depende de canta xente haya polas rúas, porque se hai moita xente, víamos que había unha dotación da Policía Nacional, se teñen que ir ao redor do autobús terán que ir máis despacio, porque teñen que ir a paso de persoa. Se está máis baleira a rúa, pois irán un poquinho máis deprisa, pero de todas maneiras, con autobús descapotable non podes correr moito. Canto é a velocidade máxima? Bueno, o descoñezo, pero non vai a caer ningún, vayamos a ter a festa en paz. Vayamos a ter a festa en paz, e 30 sería creo que unha velocidade prudencial. Supoño que en 15-20 minutos podrían estar Aí estábamos vendo como Luis Micruz esqueceuse de algo e tivo que volver. Claro que sí, a discoteca xa está montada, o que era outro día na Fanzón, na zona de Riazor, hoxe na zona de Catro Camiños. Hai que entreter a xente, que vayan practicando o cabaliño para bailar despois con o Loureiro, e bueno, é normal. Aí xa só se ven cabezas nesa praza de Catro Camiños. E aí, Dani, colle moita xente, Sí, moitísima xente, lembremos que ten todas esas rúas aledañas. E aquí xa empezamos a ver o que eu lembro daquel día, non? Que a xente xa nunca había dentro da plaza e tiña que estar empezando a situarse por esas rúas aledañas que conflúen todas nesa fonte de Catro Camiños. E o que ti dicías, no voso percorrido non había nada balado. Non. É que agora vemos unha festa organizada para... Non puidemos baixar do autobús. Non daquela, non? O autobús deu unha volta, pero non puidemos porque había tanta xente que non había espacio físico para poder descender. Pero a verdade é que non se preparara. Esta porque foi o último partido, a última hora. Eu ese día pasei pola Palloza e non puide, despois de moito tempo, acceder a Catro Camiños era imposible. A praza da Palloza, pois que non... Bueno, coñecen ben a Coruña, fora da cidade, está 600 metros máis abaixo, 700, imposible acceder a Catro Camiños. E a xente que viva nesa zona? Espectadores privilexiados, que máis queren? No, pero, por exemplo, se foron ao partido... Acceder á casa... Claro, a ver como vas. Non tiveran balcón ali. Bueno, vamos a falar con Cristian Romero. Veña, Cristian, a ver se temos algún protagonista máis por aí, por Catro Camiños. Se les podes ir dicindo que os xogadores están prácticamente todos no autobús. Que tal, Gus? Non te escoitei moi ben, non sei que dixeche, pero bueno, acaban de subir agora Máximo Benassi e un par máis aí en riba da fonte, pero bueno, seguimos agardando polos xogadores aquí, verdade? E hasta que vengan non nos vamos. Hasta que veñan non nos vamos. E o cole ao final, que mañá o cole... Mas ¡Ánimo! Como non ir, saber, haberá que estudar, non? Son moi espabiladas aí para non querer ir ao cole, que mira por onde están. Xa din que levades bucinas e todo, Home. A ver, toma. A ver como sona iso. Sí, Unhas auténticas fans aquí como vemos. Cal é o plan entón para hoxe? Vos ides agardar a que cheguen os xogadores, pero a ti vexo te pinta máis de festeiro, Sí. Ahora non hai tanto aguante como antes. Hai que ir dormir algo. Que despere, non es tan bello. No, son moi novo. Bueno, xa ensayastes un pouco para cando cheguen os xogadores? Un par de berros aí e demais? Hai que celebrarlo, que son 8 anos en estar en primeira división. 8 anos sen estar aí. 8 anos, Ti xa viviche máis cousas como esta, pero ela é a primeira vez, Sí, xa moitas, xa vivín bastantes. Pero bueno, este é verdad que é un momento moi especial, non? Despois de, como di moita xente, baixar abaixo e agora volver á elite. É que xa se bota de menos estar en primeira, Moito. Como era o cántico que facíades o outro día?
Calderos. Eran tantos, non? O ahora non me acordo. Volvemos ao lugar onde nunca tivemos que marchar. E o de Depor é de primeira. Es de primera, el Depor es de primera, es de primera, el Depor es de primera. Non vos podo dar todo feito tampouco eu, vamos a ver. Bueno, con este ambientazo quedamos aquí, Gus, esperando a que cheguen xa, non? Con ganas de que cheguen, non? Muchas, muchas. Grazas, Cristian. 11:18 minutos da noite. Os xogadores xa todos, eu creo que xa están todos, xa non falta ninguén no autobús, os afeccionados todos esperando a que saian os xogadores, co cal están dando as indicacións. Dicíanos, Cristian, que era Benassi, un dos que estaba aí nese corredor, esa zona que despois accederán os xogadores do cadro deportivista. Benassi, conselleiro delegado e director xeral do conxunto coruñés. Bueno, comeza o fume branco e azul. Eu creo que isto xa non se vai a demorar moito. Hai xente que leva ali celebrando desde a 3 da tarde, xa son as 12 da noite. Tanto na Praza de Catro Camiños non estaría. Non, na Praza de Catro Camiños, pero que sei que... No, polas rúas. Na Rúa San Juan, baixando Zalaeta... Dende o domingo xa, dende o domingo pasado. É de máis cedo, xa. Sí. Seron os máis kilómetros os xiareiros cos xogadores, Bueno. É unha crítica... Sí, home, sí. Descriptiva. Do partido contra a Unión Deportiva As Palmas. Esa que estamos vendo a imaxe dende dentro do autobús. Dende en riba. Sí, esa imaxe dende... No fondo do autobús, cara adiante. Sí. Diante está a Mella, vemos con ese penteado branco-azul. Está tamén... É facilmente recoñecible, Dani. Sí. Esta imaxe dos autobuses, cando vas xogar, sempre queda ao final os mesmos, un, dous, home, non creo que sexa o caso, non? Pero típico que cando vas de viaxe, ven todos, venga, vamos rápido, subimos rápido, tal. E sempre están os dous guapiños do final de tempo, que teñen que estar máis esperando polos demais, ata que sale último. Digo que o traso non será polo tema de acicalarse, tío. Home, espero que non. Pero non sei que motivo hai para que retrásese tanto asa... Comer algo. Pode ser, eso sí que pode ser. Comer algo, hidratarse. Vengan de xogar un partido. Aí está Zaca. E sí, bueno, este plano é espectacular. Plano aéreo da Praza de Catro Camiños. E se fose xereiro das Palmas dos que viaxeron, onde estarías agora? En Catro Camiños tamén, non? Tamén teñen moito que festexar, Garantía de festa, tes. Esta está garantida. Despois, bueno, pues a mañán cando teñen que coller o autobús de volta, o avión de volta, pues que sea outra historia, pero xe, supoño que eles tamén teñen que celebrar e aproveitar pues esta festa do deportivismo, por que non? Realmente o caprichoso que son os calendarios, un partido que tiña que xogarse a cara de can, que o que posiblemente había posibilidades de xogarse un ascenso directo, unha promoción de ascenso, e ao final acabaron, tal como se deu o calendario e as xornadas, acabaron os afeccionados dos dous equipos en amor e armonía, sí, e festa. Realmente son os caprichos que teñen os calendarios e o devir das competicións. Sí, así é. Eu creo que ninguén se imaginaba este partido na última xornada do campeonato. Tan plácido para o Deportivo, sobre todo, e, bueno, non plácido, pero con un pouquinho menos de tensión tamén para As Palmas, cando o Deport non se xogaba absolutamente nada. Aí a clave foi o pinchazo do Almería nas últimas jornadas, e mira hoxe como pasou lambendo, é dicir, ese penalti que sufriu, non? Pois mira, se cadra Tito, o Deportivo, tiña moito que agradecerlle As Palmas, porque sí, claro. As Palmas foi o equipo que lle gañou 1-2 ao Almería, eu creo que nun partido que tamén marcou un antes e un despois. Home, aí As Palmas, a ver... Estábase xogando moito, Lóxicamente, As Palmas estaba mirando por él, en un partido que tamén o comentábamos na retransmisión con Óscar, increíble que ao final As Palmas se levara ese partido por como foi durante os 90 minutos.
pero, bueno, aproveitou os 10 minutiños que tivo no partido para levantar o partido e levalo, pero eso condenou o Almería e fixo que o último partido para o Deportivo pois fose o que foi, non? E vendo como isto de terrible dos descensos, As Palmas é o único descendido do ano pasado que mantivo o tipo este ano e ao menos non ascendeu directo, pero meteuse no playoff. O Valladolid incluso rozou o descenso durante os 2 últimos meses e o Leganés acaba de salvarse definitivamente hai uns minutos. Dos 3 descendidos, o único que se meteu arriba foi As Palmas. Xogou un último partido de cara ao Cruz contra o Mirandés e acabou no gañando, Xavi. O Mirandés tiña que gañar, o empate valía ao Leganés, pero era unha situación dramática. Además, unha cousa curiosa, o Leganés marcou un gol e o Mirandés marcou 2, pero os 2 do Mirandés foron anulados por fora de xogo. Entón, o resultado 1-0 que salva o Leganés. Todo isto fala do tremendamente igualada, que por moitas veces que digamos non deixa de ser verdad, a Liga Hypermotion. A segunda división española ten moitísimos candidatos sempre a ascender, estamos falando de Racing de Santander e Deportivo da Coruña que ascenden a primeira división, pero quen se queda a espera? As Palmas, Almería, Málaga, Castellón, e que non xogou aínda. E quedaron fora o Sporting, o Granada, mira, que non hai moito, estaban en primeira división. Arrancou. Agora sí, puxo o motor en marcha, pois xa temos o autobús do Deportivo que se encamiña cara a Praza de Catro Camiños. Sin tempo non é, Como fais a... Bien, bueno, estos son os exteriores de Riazor. Aí onde está o... Espera que non sai. A ver se nos escoita Patricia Rodríguez Juste. Patri, sí. Estás xusto na saída do equipo. Aí estamos, está xustamente agora saindo o autobús con moitísimo retraso sobre o horario previsto. A xente fora que xa estaba dicindo que ia marchar, de feito moita xente marchou, pero ainda hai aquí centos de afeccionados recibindo o autobús do equipo que aí está, iniciando o seu percorrido polas rúas da Coruña. Na parte de diante viamos a Chimo Navarro, a Mella, Lucas Noubi. Tiveron un pequenín problema aí na saída porque había unha árbore e o bus é máis alto creo do que pensaban. Pero agora sí, agora xa se están dando ese baño de masas, todos os xogadores na parte de arriba, tamén parte do corpo técnico, sentados nos bordes, todos con esa camiseta conmemorativa. Vemos atrás de todo que levan unha bandeira de Villares, non? Villares, sí, San Villares. O santo, este novo santo coruñés. E hai unha multitude que quedou aquí esperando nesta saída do autobús. Xa vos digo que foron moitas horas agardando. Moitos aficionados pensaban que xa non ian conseguir ver a saída do autobús, pensando tamén en toda a xente que estaba agardando polo autobús en Catro Camiños. Agora mesmo o autobús pasando polo carón do estadio de Riazor, xa pasou da Deportenda, pasando agora por esa zona lateral do estadio de Riazor. Detrás do autobús viaxan 4 furgonetas diría 4, pero por detrás veñen outro lote, moitísimas furgonetas de Policía Nacional, bengalas o paso do autobús tamén por esa zona que habitualmente ocupan pois os afeccionados dos Riazor Blues. Esas bengalas vermellas, aí fai unha pequena parada o autobús para continuar a súa viaxe por esta rúa de Manuel Murguía, ocupada completamente por afeccionados, acompañando o autobús. Aí ven esa imaxe de todos os afeccionados perseguindo o autobús deportivista que por fin iniciou este camiño. O retraso, bueno, pois un pouco motivado porque entre que coa invasión de campo pois os xogadores despois tardaron en sair e celebrarse esa festa que estaba prevista no estadio. Despois aínda convidaron as familias de xogadores e de corpo técnico para que acompañaran aos xogadores no terreo de xogo. Foi un momento así de relaxación, dixíamos, un momento un pouco chill out, non? Coas familias
e a partir de aí nós tivemos que abandonar o estadio, non sabemos que máis pasou, pero bueno, tomaron o seu tempo para acomodarse no autobús, no que por certo tamén iban acompañados dunha representación de xogadores da canteira, algúns dos recolle pelotas que estaban hoxe en Riazor foron convidados a subir con eles, e aquí vamos camiñando Armando, o noso compañeiro cámara e máis eu, agora mesmo detrás dese autobús que xa vedes que se está perdendo aí o pasado xa o estadio de Riazor por esta rúa Manuel Murguía, cara arriba, cara a esa ronda na que iniciará o percorrido circunvalando toda a cidade da Coruña ata encamiñarse cara a esa praza de 4 camiños, e penso que ao longo de todo o percorrido van a estar acompañados por afeccionados porque hoxe domingo é tarde, pero o deportivismo segue de festa, levan unha semana de festa. A ver estes afeccionados. Jorge, veña, vale, veña. Pensabades que xa non saían. 3 horas esperando por ellos, entraban y salía todo el mundo, con el autobús nada. ¿Cuánto crimen van a ser? ¿Cuánto crimen van a ser? Aquí ¡viva la coca! ¡Viva la coca! ¡Viva la coca! Bueno, xa vedes que creo que a xente emocionase un pouco de máis. Vamos deixar, creo que foi moi longa a espera e, bueno, en fin, unha tarde moi longa, moita semana de celebración xa, de festexos. E compañeiros, non sei se seguides vendo, se segue vendo esa imaxe. Estamos vendo, Patri, dende... Do camiño que continúa realizando, sí. Dende dentro do autobús do Deportivo. Está recibindo xa esas imaxes, sí. Fantástico. Aí será onde mellor se poida ver a celebración que realicen os xogadores dentro do autobús con todo ese deportivismo. Aquí me estades vendo, en todo caso, como xira un momento, Armando, para que se vexe como a xente vai cara arriba, ainda por esta rúa, moitos afeccionados ainda camiñando, tamén detrás do autobús, que levamos horas e horas. A ver esta rapaza que nos quere contar algo, Armando, a ver. Que levabas moitas horas esperando polo autobús? Sí. Tienes moita ilusión por velos, por qué? Porque me encanta el Depor. Agora vai estar en que categoría vai estar o Depor? En primeira, verdad? Verdad? Claro. Estades contentos, non? Moitos nenos por aquí hoxe, é un día especial que se pode facer isto. Moi contentos, pero bueno, tardaron un poquinho en salir, A verdad que sí. Sabendo que os nenos teñen maña cole e tal, pero bueno, ao final merece a pena que non sempre se pode vivir un ascenso primeiro, o sea que moi ben, verdad? Efectivamente, había moitos anos xa que non se vivía, así que... Verdad que sí, así que nada, como se dice, Forza Depor. ¡Forza Depor! ¡Forza Depor! ¡Oe! ¡Forza Depor! Pero eles non están cansados de esperar, non? Deuvos igual esperar, non? Eso da igual. Sí, da igual. Tiñades moitas ganas de ver o autobús e celebrar este ascenso. Un ascenso desde 8 años. Vos cantos anos tedes? 12. 12 anos, pero casi non lembrades o Depor en primeira, non? Sí. Non lembrabades o Deportivo en primeira, vos? Non. Esa nova xeración do novo Depor, non? Sí. Moi ben, pois seguide festexando, A primeira. Gracias, chicos. Veña que mañá hai cole, non? Sí, non vamos. Non va. Gratiña. Pois Hoxe así é un día está. especial, bueno, creo que a semana pasada tamén o era. Así está o ambiente. Grazas, Patri. Na A ver saída esta familia, así Venga. que... Que camiseta levades aí? Una del Depor. Pero que vos asinou aí, a ver. Jeremai, vexo aí, non? Novi, Ferjo. Estivestes esperando o autobús ata agora? Sí, mucho tiempo. Sí. Pero bueno, valeu a pena, non? Demasiado. Muchísimo. Igual que se tardou en ascender, tardou en salir o bus. É así. O fútbol é moi duro. Claro. Gracias, chicos, parabéns. Bueno, Gus, moito máis que contarvos por aquí agora mesmo. Creo que a noticia está nese percorrido que realiza o autobús por todas as rúas da Coruña.
Grazas, Patri. Aí coa voz dos afeccionados. E xa ven uns afeccionados que van seguindo o traxecto do autobús, pois dende o estadio de Riazor van acompañando, algúns andando. Isto danos unha idea da velocidade a que está indo o autobús, acompañando no percorrido cara esa praza de 4 camiños. Sí, pero non está moi longe, porque está en Ronda de Nelles, subida, baixada da costa de San Pedro Mezonzo, 10 minutiños, entre 10-15 minutiños. Pues mira, incluso os coches van acompañando a comitiva. O que sí, Dani, explícanos a sensación dun futbolista de estar aí arriba, o que nos fa o movimento social que é o que representa o fútbol. Non sei, a música pode estar a ese nivel, concertos con 80, 100.000 espectadores, pero non hai outro movimento social que este a esta altura. No, o fútbol eu creo que sobrepasa todos os ámbitos socialmente. Vos como xogadores entendédelo? A veces creo que non somos conscientes, non somos conscientes de todo o que significa o fútbol, non? Eu vos dicía a miña lembranza de ir nese autobús e ver as facianas da xente, que a máis tiven a gran sorte de ver moita xente coñecida e velos chorando de alegría e de ledicia e vendo como se abrazaban uns dos outros, eso te dá un pouquiño tamén un pouquiño de saber hasta onde chega, non? Esa paixón que move o fútbol. Xavi, Miriam, Tito, isto entendédelo. É posible entender o que move o fútbol? Sí, porque eu sempre defendo que o fútbol sempre va máis alá dun deporte. Para min é un fenómeno sociolóxico sempre. Está comprobado que ti na túa vida cambias pouco de opinión en algunhas cousas. O teu equipo de fútbol é das cousas que nunca trocan na túa vida. É dicir, empezas sendo dun equipo polo motivo que sexa, moitas veces polos teus pais, polos teus irmáns, polo que sexa, e logo non cambias. Vas con el a morte, non? Eso, bueno, na vida prácticamente, por sorte, tes a opción de cambiar moitas cousas moitas veces, pero o teu equipo de fútbol non o sodes cambiar. É que o fútbol dache moitísimas cousas. Xa non só se xogas e demais, tamén quita, obviamente, pero pois ese momento da semana no que non estás a pensar no traballo, nos fillos e tal, simplemente pensas no partido, desfrutas, quedas ca xente, con amigos que ao mellor non ves habitualmente, pois polo partido de fútbol sí que quedas, ou para xogar un partido, o que dicía, dache moito, tamén quita moito, pero eu pensando pois individualmente como a Miriam xogadora, ao final merece a pena. A ilusión colectiva, sobre todo, dicir, que neses milleiros de persoas xúntense unidos por un sentimento que ademais, pero dende un profesor co alumno que lle vai dar clase mañá, ou un empresario cun obreiro, que é intercultural, interprofesional, interxeracional, e sobre todo como esa, realmente penso que o único que pode unir tanto unha xente noutro eido é unha guerra, non? Afortunadamente non temos guerra aquí para unirnos, entón este tipo de cousas unen. A semana pasada que íamos a dúas persoas argentinas, non? Que entrevistaban en 8 anos e somos do Depor. Eu teño lido moito sobre o tema das grandes migracións dos anos 50-60, como incluso moitas formas de integración dos emigrantes, pois a Juventus, por exemplo, Barcelona, era dos propios emigrantes que atopaban no fútbol, no equipo local, a forma de unirse pois ao sentimento dos seus veciños. En Uruguai sempre se fala que o equipo dos galegos é o Nacional de Montevideo. Claro, claro. Porque a comunidade galega topou no Nacional aí unha maneira de integrarse, de identificarse co seu país. Sí, eso o fútbol o consegue nin políticas de integración, nin nada. O que consigue o fútbol non o consigue nin ningún axeito planificado. Mario Soriano segue coa máscara. Iso non
non a vai a soltar, é a máscara do Joker. Sí, a maneira que o coñecen a él, ese alcume que ten desde hai moito tempo. E, bueno, a verdade é que o acompañou durante toda esta etapa no Deportivo. Ay, PJ, vaya día, colega. Todavía no hemos llegado, pero este día todavía es muy largo, es muy largo. Todavía hay que ir hasta el amanecer, acordaros, ¿eh? ¿Qué le dices a toda la gente que no puede estar viendo? Mario é dos que estaba o lunes pasado buscando un taxi. Nada, ¿qué le dices a toda la gente que no puede disfrutar de este día? Día para ir para casa. Nada, le digo que... Por certo, non o dixemos, xogou os 42 partidos de Liga como titular. Mario Soriano é o único xogador de campo de toda a segunda división que xogou todos os partidos como titular. Gracias, Mario. A un gran nivel, para min, foi o motor do Depor este ano, é un dos culpables do ascenso do equipo. O ano pasado, sabedes quen foi o único xogador de campo que o ano pasado xogou todos os partidos como titular? Loureiro? No. Moi difícil de adivinar, era un xogador do Mirandés que agora está en primeira división na Real Sociedade, que é Gorrochategui. Xogou, o que pasa é que el xogou 46 partidos. E Mario xogou unos todos tamén o ano pasado, pero houve 3 que xogou como suplente. Pero é moi complicado, xogar 42 partidos titular, o sea, para un porteiro que antes era o que... Porteiros hai moitos, claro, pero porteiros hai varios. Pero un xogador de campo que non se perda nin por sanción, nin por lesión, nin por decisión técnica, fala primeiro do gran profesional que é para cuidarse, para tratar a súa saúde, segundo, do gran xogador que é, e despois do peso que hai nesa imaxe non o demostrara. Pero por lo menos tamén hai que recoñecer que el é sincero, el vai de cara e di que vai ser moi longo isto, que se vai a complicar a noite. Entón, bueno, pero unha vez que están os deberes feitos, pues supoño que disfrutar tamén o merece. Están a punto de entrar xa na costa baixo de San Pedro Mezonzo. Nada, están en riba xa da plaza. Cambiaron de itinerario porque cando fora o título de Liga se fora por Juan Flores, por outra rúa diferente, non se fora pola Ronda de Nelle, que está onde están a ir os series do Deportivo. Disculpas porque a veces, como somos da Coruña, falamos con moita naturalidade da cidade, pero é outra rúa diferente, quizás un pouquiño máis longo o percorrido, pero que di Tito, non? Están a piques de chegar, en uns minutos estarán xa na plaza de 4 camiños. Isto é como se estivésemos nunha proba ciclista, estamos facendo o último kilómetro. A descripción do percorrido, o último kilómetro. Non creo que nin haxa un kilómetro. Plaza de 4 camiños. Aquí vai un pouco máis con ritmo porque aí xa non hai seareiros, ou non hai tantos seareiros, uns seareiros que agora vanos a topar todos de cara, de repente vanse a topar cunha marea humana. Están desexando que cheguen xa os xogadores. Están a 500 metros. Estratégicamente situada. É un bo sitio para velo. Sí. Pois esa cámara dentro do autobús do Deportivo que nos está permitindo ver o percorrido do cadro coruñés que saiu hai apenas 10 minutos por aí dende o estadio de Riazor, 12 minutos e un par de minutos vai a estar nesa praza de 4 camiños. Van escoltados pola policía, Xavi. Pola policía, ou seja que... A multa da invasión do campo... E polo reglamento ata o final, E bueno, é como os ciclistas que paran moitas veces nos semáforos en vermello daquela maneira. Estaría ben ver as facianas dos xogadores unha vez que cheguen á plaza. Sí, porque non se esperan o que se van a encontrar. Es que non me agardas. ¿Qué mensaje le mandas a la gente que tiene que estar viviendo esto desde casa o porque mañana trabaja, a lo mejor, simplemente? Pues que disfrute mucho, que lo sentimos cerca, aunque ahora mismo no pueden estar aquí disfrutando con nosotros, pero que en cada desplazamiento, en cada sitio donde vamos hay un deportivista y de verdad, que gracias, que lo sientan suyo y que disfruten. No estuvo mal el domingo pasado, pero hoy nos está quedando corto. No, esto es una barbaridad. La verdad que a los deportivistas les gusta y nos gusta mucho celebrar y vamos, a disfrutar. Quédate, Germán, quédate. Gracias, Germán, a disfrutar de la noche. Ahí está Germán Parreño,
poniendo un poquinho de seriedade ese autobús. É moi serio, Germán Parreño, tal e como é baixo os paus, semella na súa vida diaria. Un tipo tremendamente cabal que foi chave no ascenso a segunda división e este ano pois soubo, creo que moi ben, aceptar o seu rol. Cando tivo que xogar estivo a un gran nivel, sempre defendín esa postura del, e despois cando tocou ser suplente pois tamén apoiou os seus compañeiros. Creo que un xogador que marcou unha época aquí no Deportivo por o seu saber estar e esa seriedade que ti comentabas tamén gusta, tanto xogando como despois nas súas declaracións. Foi titular os 19 primeiros partidos do campeonato. Despois chegou Álvaro Ferrio, ninguna mala palabra, sempre un gran profesional. Non creo que ten que ser un... E se fixo un paradón, acordámonos de Dani, a GC nun 1 contra 1, de esos inverosímiles que xa dabas por cantado o gol das Palmas. E creo que o seu rendimento quedou fora de toda dúbida no Deportivo, non? Cando foi chamado a intervir, estivo sempre, xa o digo, no ascenso foi chave, incluso xogando cunha fractura no seu pulso no derradeiro partido, que eso tamén ten un mérito, e os que tivemos unha lesión dese estilo sabemos o que doe para un porteiro unha lesión no pulso, e despois, este ano, os 19 primeiros partidos, cando non partía o mellor como titular, ao inicio antes da marcha de Elton Leite, pero que sí, tuvo que xogar e xogou, creo que, nivel moi alto. De feito, por números, eu creo que estivo a altura de Álvaro Ferrio, en números de goles en partidos, goles encaixados, máis ou menos os dous estiveron nuns números moi similares. Aí temos a Mella dos que non sae desa primeira liña de festexos, e aí xa comezan ou volven a toparse xente. E ali ao fondo temos la Pieri. Están entrando na plaza xa. Aí ao fondo xa ven o que é o ambiente que hai na praza de Catro Camiños. No 2000 non tiñades os móviles para gravar a xente, non? Que recordo gráfico dende o alto do autobús, non? Os móviles eran un luxo e non tiñan cámara e non tiñan... Eran outros tempos, pero a verdade é que pois eu dicía de ver as facianas porque eu lembro os meus compañeiros, a miña non a vi, pero a dos meus compañeiros cando chegamos e vimos esa marea de xente que non se vía ao final, pois quedamos abrallados, non? De todo ese cariño. Supoño que un pouco lle estar a pasar a eles tamén. Como Yalmiña, abrallado polo ambiente da Coruña. Sí, porque o que están dicindo eles ese era o reflexo, non? Toda a xente botada das rúas, milleiros de persoas, milleiros de xareiros a branquiazul, que apuntaba antes Miriam tamén, que encheu a Coruña estes días a camisola branquiazul, era unha constante. Entonces, claro, incluso campeóns do mundo como Mauro lle sorprendía, por suposto que quedaron abrallados. Mira, o tema é o mesmo que hai 26 anos. A canción. A mosca. Quen fixera famosa aquela canción, Dani, recórdanolo. Leo Scaloni. Leo Scaloni. Non lle foi mal tampouco Leo Scaloni despois de deixar o Deportivo. Pois era a canción dos festexos do ano 2000, daquela temporada 99-2000, que era por amizade co cantante ou porque lle gustaba a él ou... Pois non sei, a verdade, é que lle gustaba seguro, pero non sei que foi primeiro, ou se a amizade co cantante e a canción, ou despois de que o cantante tamén viu que o Depor tiña esta canción, pois se puxo en contacto con él, non o sei, descoñezo, pero a verdade é que sí que era a banda sonora daquel ano. Esa sonou anos e anos despois del 2000. Incluso se fixera unha versión deportivista do tema. Agora se vai a comezar a remesa de cánticos.
Este é o mesmo cántico que hai 37 anos. Ese dixo Lendoiro, Ese do 91, sí, sí. Pero é o momento de sacar os grandes hits. É o momento de lembrar todo o repertorio de cánticos que se poidan. Naquela nos era xa estamos aquí. 37 non, 35, foi no 91, que me ten mala conta. Sí, ese era o momento. Non está ben aí a modificación de, en vez de xa estamos aquí, de por xa está aquí. Sí. Bueno, venga, vamos bajando porque los tenemos que recibir aquí arriba y tenemos a los empleados también para darles ovación a los jugadores. Bueno, pues que confirman que eran os empregados do club os que estaban en riba desa pasarela a que agora accederán os xogadores do Deportivo, que acabaron o partido a iso das 8:30, que tiveron aquela festa en Riazor, que se acicalaron. Pero bueno, deu Patri, non a clave por que tardaron tanto. Bueno, o club que fixo é regalar un tempo aos xogadores que as súas familias no campo, que despois de tanta emoción, de tanta troulada, de tanta intensidade, pois seguro que o agradeceron a nivel persoal os propios xogadores. Sí, porque ademais as familias moitas veces son as grandes esquecidas, non, do fútbol. E necesitan o seu momento. Porque teñen que estar sempre aí, sempre en silencio, sempre aguantando pois as xogadoras ou os xogadores que teñen que cambiar de destino, e as familias sempre acompañan aí un pouquiño apoiando nos malos momentos, entonces pois está un pouco posto de moda, pero me parece ben compartir tamén un pouquiño esa ledicia coas familias. E tamén para os xogadores que a próxima tempada non estén no equipo, que poidan pois, despedirse do estadio. Cristian Romero na praza de Catro Camiños. Como está aí a cousa, Cristian? Moi boas, Gus. Pois aquí hai un ruido increíble. E a verdade é que están subindo os xogadores todos ali enriba da fonte, estás achegando cara a miña zona, pero non vexo moito porque está todo cheo de fume das bengalas todas que prenderon e demais o resto de afeccionados. De feito, o primeiro que vai con gorro que é Mella, imagino, non? Non sei se dende aí está dervendo a imaxe. Mella sempre a fronte. É Mella, non? Sí. Sí, sí, vale. Xa imaginei non polo gorro, pero pouco vexo, e que está todo cheo de fumejeira por aquí, tío. Pois pouco a pouco subindo. Aí vimos ao delegado tamén baixando do autobús. E os xogadores que van accedendo pouco a pouco esa pasarela. Esta a perspectiva, o que están vendo agora mesmo os xogadores nesa praza de Catro Camiños. Aí temos a Germán Parreño, Simo Navarro, Giacomo Quagliata, ten que estar alucinando. Quagliata, Mulatieri, con canción italiana, por certo, Richie Poveri. Temos a Villares que na saída do autobús víamos que con Miriam esa pancarta que estaba detrás, non esa pancarta dun careiro, creo que foi que puso ese famoso todo mundo é mellor que Villares ata que toca ser mellor que Villares. Un pouco dicir non a importancia tamén de Villares neste equipo, un xogador que sempre semella que se iba a quedar grande a categoría e acaba sendo dos que máis xoga e dos máis importantes. Un mérito enorme, o día de Santos tivo que volver, despois de estar no Fabril, tivo que voltar outra vez por Racing Villalbés, nunca perdeu a ilusión por chegar a primeira co Deportivo, e aquí está, non? De capitán, sendo un valor importantísimo deste equipo. Non fora de serie cos árbitros, o que xa estuviei en terceira división, mira que le daban patadas, porque os dos se levan máis patadas por malos, pero un fora de serie. Pues debía ser malísimo, Xavi, que non me daban patadas. Momento de foguetes, momento de moito balbordo. Temos tamén aí Alberto Casala, deste dos deporteiros, outro home da casa que leva moitísimo tempo traballando no Deportivo, outro tamén dos homes que leva aquí moito tempo no Depor, nos malos momentos e tamén agora nos bons. Vamos a acabar la fiesta.
Alberto chegou de por na temporada 18-19 que traía comigo no Fabril. Sí. Espectacular profesional, espectacular rapaz. Bueno, ao final as persoas suman moito nos proxectos e construen as cousas. Normalmente os adestradores traen a un grupo de traballo e cando hai alguén da casa que se queda, falan moi ben dese alguén na casa. Chavales, por favor, vamos a disfrutar de nosotros. Por favor. Ahí va Mella. Y ahora todos juntos, todos abrazados, por favor. Todos abrazados. Vosotros también, hombre. Todos abrazados. Venga. Venga, nos abrazamos todos, va. Mella como mestre de ceremonia. Y dale, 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 po. Estos dos botes non é malo para a lesión de Mella. Eu xa dixi a semana pasada en Valladolid que tiña un pouco de medo polo... Xa está recuperado. Está recuperado. Digo eu, porque si non o entendo. Recuperación activa, o que lle din agora os médicos. ¡Parreño! ¡Germán! ¡Where are you, Germán! ¡Parreño! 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 Parreño van a meter nun apreto. Siempre fuiste de primera. Ahora todos, que toda Coruña está fuera aquí. ¡Coruña! ¡Entera! ¡Se va la borrachera! De momento xa temos a intervención de dous reis da festa, que son claramente Mella e Soriano. Sí, falta a intervención de Loureiro, entre outros, que seguramente será en breve, irán pasando todos. Escoitámolo pouco xa Loureiro. Aí vai. Non tiñamos o guión, ¿Qué pasa, Coruña? Sí que estás esperando que baile o Cabaliño, pero o Cabaliño quedou na casa hoxe. Vaille tocar a Loureiro. Para sorpresa de ninguén, Gus. A ver se está ao nivel do... Creo que vai ser difícil. Do domingo para... Ah, no, dime que estamos metendo noso Cabaliño. Non está... A ver se se anima, a ver se se anima. A ver se se anima. Teñen que vir despois a onde imos irnos, así que non digo nada. Esto sigue, non vos podo poñer todo tan fácil. Oye, y una celebración del Depor significa una canción. DJ, dale.
incluso Kiko Rivera estivo a punto de vir a dar concerto. Hai que ter xente moza no plató. Esta é a canción do ano pasado, Sí, non? foi o do ano pasado. Esta foi o do ano sí, pasado. Sí. Do ano pasado ou do último ascenso? Non, Do último ascenso. Último ascenso, sí, razón, Gus. Sí, que incluso se falou o que decía Miriam, de que Kiko... Si dices, xa ascendedes, vou facer un concerto. Sí, sí. Están sacando os grandes éxitos, Dani. Sí, falábamos antes, non? Vais a ir todos os kits da tempadas anteriores, xa os cánticos de fai 35 anos, non, Xavi? Bueno, agora pois a música un pouco máis actual, están espallando un pouquiño para ver a todos os xareiros, algo que me parece perfecto para que toda a xente que leva tanto tempo esperando poida disfrutar de todos eles, que dea unha volta por aí, que os poidan ver todos, que poidan ver os seus ídolos e compartir con eles pois a ledicia de que toda Coruña, todo o deportivismo ten e que tanto tempo levan agarrando por eles aí con tanta paciencia. Vamos a buscar a otro José Ángel. Ah, José Ángel, home, o capitán. A ver. ¿Me escucháis? Vamos a ponernos todos en fila. Venga, todos en fila, va. Que vamos por el escenario. Vamos a ponerse. José Ángel, que tamén estivo no ascenso de hai 2 temporadas. Ponerse en fila. Que chegou en Primeira Federación. Ponerse en fila. E veremos se segue en Primeira División. Venga, va. Que estamos preparados. Agora se abre un período de incerteza, non? De moitos xogadores, posibles ofertas, o pensamento que teña o club. Bueno, ahora entran moitos factores que creo que será o seguinte capítulo que toque abrir, non? Porque antes falábamos cantos poden estar, cantos non. Pero bueno, aí é cando hai que analizar en frío, non deixarse levar por os sentimentos e buscar a formación da plantilla máis competitiva posible. O que conduce o cántico agora é José Ángel Jurado de la Torre. Sevillano, terceira temporada no Depor e outro dos xefes do vestiario. E ademais esa capitanía mosa pois tamén o peso que ten dentro do plantel, non? E despois, bueno, pues, ter chegado fai 3 anos, agora 2 ascensos, é un xogador importante, que é verdade que o mellor no campo estes últimos partidos non tivo tanto protagonismo como tivo en outros momentos da tempada, incluso en anos anteriores, pero que amosa, bueno, pues, o seu peso e o seu bo facer dentro deste vestiario. Vai facer os 34 anos en 20 días apenas. O que dicía Tito, non? Ese período que falábamos antes, que vai ter a Secretaría Técnica do Depor para planificar a tempada, pois implicará tomar decisións con respecto a moitos xogadores, tantos que teñen que sair como que se queiran incorporar, que teñan ofertas importantes, como apuntaba Tito, pois haberá que decidir se saen ou non saen, tamén da decisión do xogador, e despois, bueno, pois tamén que quere o Deportivo en Primeira División, cal é o objetivo que se vai a plantexar e cal é a plantilla que quere con Antonio Hidalgo a cabeza. Ou a que mercado pode acceder. Claro, eso tamén vai ser importante, pero me quedo cas palabras do rapaciño ali fora do estadio, que preguntaron, e para o que? Se mantén eu me conformo, non? Bueno, creo que un primeiro ano en Primeira División sempre é o máis delicado. Bueno, vamos a esperar. Primeiro, que capacidade ten o Depor para armar un equipo competitivo e logo falaremos de obxectivos. Sí, porque ademais agora todos sabemos, somos conscientes dese límite salarial que marca as normas estrictas da Liga de Fútbol Profesional e haberá que ver en que
pata, en que escalón está o Depor, non? Dese límite salarial. Evidentemente, pola súa chegada, recente chegada, vai estar da metade para baixo seguro. Posiblemente entre os 5 ou 6 últimos. Claro, por iso que o que apuntabas antes, non? De que mercado pode acceder o Deportivo será importante tamén, non? E que posicións acertar nesas posicións que incluso Traba, que era o que comentaba, non? Que había que reforzar algunha posición, saber que posición, acertar co xogador e despois, bueno, pois, o que dicía Tito, despois veremos a que pode aspirar o Deportivo, non? Pero primeiro facer o plantel máis competitivo posible. Aí entra a xestión e a estrategia da dirección deportiva de acertar ou non acertar, non? Eso, Tito, é un dos grandes da dirección deportiva, na miña humilde opinión, como é Cata e Braulio, comentaban, non? Que a dirección deportiva, para poder facer ese traballo que dicimos agora, ten que levar traballando xa moito tempo. Non pode poñerse hoxe a dicir, vamos a buscar xogadores, non. Que entendo que a dirección deportiva do Pro fai, pero a veces é diferente porque o mercado de primeira é moi diferente ao mercado de segunda. É totalmente... A primeira división é totalmente diferente ao resto do fútbol. Si de unha categoría a outra digamos que hai un saltiño, un salto, aquí hai 3. Por eso esa frase de que calquer xogador pode xogar en segunda ou en primeira red, vamos a simplificar, en primeira non é así. En primeira é realmente onde o salto é brutal, donde si xa no fútbol o diñeiro é importante, en primeira é moitísimo máis. Por lo tanto, bueno, vamos a esperar e a ver que son capaces de facer, que seguramente, como ben dís, levan moito tempo xa preparando este escenario. A quen lle están berrando de Balón de Ouro? Pode ser. Se colle o micrófono. Al final o máximo goleador do Depor esta campaña creo que foi Zaka. Zaka, 12 goles. Por eso. Pero goles do Depor estiveron moi repartidos este ano, Zaka, Yeremai, ao final a aporte Soriano, aporte de Vilensongo ao final. Non tivo un killer como podemos ver o mellor no Almería, non? Que ten a Rivas con 25 goles. Moi impresionante lo de Sergio Rivas. Pero bueno, eso foi unha das cuestións que durante a temporada se manifestaron, non? Que o Depor lle faltaba ese goleador específico que te dé 20 goles. Pero bueno, foi capaz de co resto de xogadores de xuntar eses goles necesarios, pero entre máis xente. Pero creo que a tempada do Depor tamén se fixo moi... mellorou moito tamén polos números defensivos, un dos equipos menos goleados, creo que son 42 goles encaixados, bueno, con Rioxe 44 en 42 jornadas. Para ser o mellor equipo fora da casa, lógicamente, ao final tes que pasar por eses números. Pero decía, porque compensaba un poquinho, pois, o mellor esa falta, non? De goleador que te aportara tantos goles que foi un déficit durante o ano, a pesar de que, bueno, ao final se foron xuntando goles, porque se iba xuntando xente tamén a esa lista de goleadores. O que dicía Tito moi importante, unha das chaves, ser o mellor equipo como visitante. Sacou 39 puntos fora da casa. Sí, espectacular. Que é o cuarto ou quinto sacaron 10 menos. 39 fora da casa son 38 na casa. Sí, que sacou máis puntos fora que na casa. E que, bueno, le vamos falando todo o ano e vos, sobre todo, que podíais os partidos, que o gran debe do Depor este ano foi Riazor, non? Se cadra nas últimas jornadas non, porque como comentábamos xa durante todo o programa, ese último mes e pico, 2 meses que hubo unha comunión total, aí xa non se perdía en Riazor, pero no inicio do campeonato era o gran debe do equipo, non? Vouche dar un dato que despois da derrota de hoxe, en que posición credes que acabou o Deportivo na clasificación como local? Noveno, décimo, por media tabla. Media tabla. Décimo clasificado. Foi o décimo como local. Foi o primeiro como visitante. E acabou acadando o ascenso. Claro, durante a tempada, se lle preguntas aos deportivistas, preferirían que fora ao revés.
pero creo que agora non se dá conta ninguén, non? Ao final hai que facer os puntos van aquí na casa, no mesmo que fora. Marcou máis goles fora da casa que na casa. Pero se lle veía, eu creo que se lle veía, e volvo outra vez a interpelar os meus compañeros, tanto a Miriam como a Tito, que fixeron os partidos. O Depor estaba máis incómodo en Riazor que fora. Sí, creo que claro, fora da casa era un equipo moitísimo máis alegre, moitísimo máis rápido, máis vertical, que facía goles con moita facilidade. En Riazor lle costaba, humildemente, creo que lle costaba un pouquiño máis. Es que ahora, lógicamente, co objetivo conseguido, olvidámonos de moitas situacións durante a competición, pero o mercado de inverno, a incorporación de Ricky, traer a Altimira para darlle profundidade á banda dereita, é dicir, durante moito tempo o Depor, fíjate que o fichaxe de Ricky, un centrocampista organizador de inicio de xogo, incluso, vamos a decir, sacando do seu equipo, era porque o Deportivo tiña unha necesidade moi grande no fútbol asociativo en medio campo, no ataque organizado na súa casa, tiña moitos problemas. Entonces, creo que aí a dirección deportiva moveuse ben, rápido, trouxo profundidade por banda dereita que lle faltaba, sumou a Ricky, encontrou o dianteiro centro onde ao mellor contaba menos, como foi Bill con eso. Bueno, a portería, pero bueno, a portería todos coincidimos que non era tan necesario. Es que Germán, a verdade que fixo unha primeira parte de campeonato, creo que moi boa, moi por encima das expectativas que podíamos ter, pero bueno, tamén en algunha entrevista escoitei a Álvaro Ferrio que comentaba que ao principio da temporada non puden vir ata que creo que esa operación estaba traballada moito antes. A de Ricky tamén. E ao final viñeron cando houve oportunidade, non cando se puido, non cando se quiso. Sí, o tema da portería é un tema moi interesante porque normalmente se cambia a portería cando hai un déficit, creo que non o había con Germán, pero tampouco se pode dicir que a fichaxe de Ferrio fora mala. O Ferrio veu e deu un grandísimo nivel, por lo tanto, creo que, non digo anecdótico, pero creo que é un movimento que estivo ben, traes un bo porteiro, que o mellor non era o máis potente, pero en ningún caso creo que traer nada malo, todo o contrario, non? Mellorou a competitividade, pero sí que pode ser que o que apunta Tito seja importante de cara a mellorar ese rendemento en Riazor, sobre todo, que era onde máis lle estaba costando o Depor. Este sí que é o tema de Loureiro. Sí. Que vaya a pasar a historia, porque este que teme, o de Loureiro. Que non canta, non o sei, pero é o de Loureiro. Bueno, como falábamos antes, non apuntaba Xavi o tema da Mosca, en España creo que se coñeceu por o centro deportivo, non creo que a Mosca tivese... Onde é famoso ese tema na Coruña, eu creo que no resto pouco se sabe de. Por eso que bueno, que ao final pues, van unidos a estes momentos e que nos vivimos, pues o lembramos, e que non o viviu, pues bueno, pues... O que sí demostra Loureiro é ter aí unha boa colección de camisetas vintage. Sí, porque esa é... Xa na celebración da semana pasada sacou unha destas con anos. Sí, porque a que leva non é das últimas, No. Villares tamén ten unha de hai anos. Pois aí temos os xogadores do Deportivo, esa pasarela situada na Praza de Catro Camiños, festexando coa súa afección como se fosen este ascenso a Primeira División que se fixo efectivo o domingo pasado e que unha semana despois segue celebrándose deste xeito. O cal nos facemos unha idea do que supón para un club e para unha cidade como é a Coruña volver a ter fútbol de Primeira División e que a vindeira temporada volvamos a ter derbi galego, o auténtico clásico do fútbol galego, Depor Celta, polo que claman na Coruña e polo que tamén claman en Balaídos. De feito, lembrámonos das verbas de Iago Aspas na festa do pasado sábado, que unha das cousas as que fixo mención é renovei un ano máis para xogar en Europa, para poder despedirme, para ver o campo completo, e unha das cousas das que dixo foi para xogar o último derbi. Pero iso é moi bonito, eu creo que axuda moito a que ese partido volva a ser unha festa do fútbol galego que todos estamos agardando, os deportivistas, tamén os celtistas. Eu
cando o Dépor ascendeu a semana pasada recibín un montón de mensaxes de amigos de Vigo que me felicitaban, eu sei que de corazón, e que estaban desexando vivir ese partido, entre eles Roberto Lago, o primeiro en felicitarme, que lle mando unha aperta, e que nos emplazaremos seguramente deportivistas e celtistas para ese derbi. Que volveremos a ter derbi dos Artistiñas. Pois outra cousa máis para celebrar, Gus, porque a verdade é que todo que mellore ese clásico do fútbol galego creo que hai que alimentalo. Bueno, pois alégrome que Iago renove para vivir ese derbi tamén con el no Celta. Ese que escoitamos aí de fondo é Álvaro Ferllo. Ahora en serio. Ha sido una puta locura el recibimiento que nos habéis hecho. Es una puta locura lo que estáis haciendo ahora. Sois la puta mejor afición del mundo entero. ¡A primera! Mellorou bastante as gafas de sol. Si ten colección, de gafas de sol. Estas non se lle caen como os da semana pasada. Bueno, falábamos antes, non? Tamén un xogador que acabou por ser importante, o dicía Tito que foi unhas fichaxes de inverno, aquel penalti do día do Leganés, pois creo que a moita xente lle abriu esa esperanza de que este ano sí que se podía ascender, porque era unha xogada que normalmente os anos anteriores, como víamos, non? Nesa retrospectiva que facían compañeros con montaxe dos últimos anos, era deses partidos que ibas a perder e que se iba todo a torcer, pero aí empezou a non torcerse e a semellar que o ascenso era posible. A ver a quen lle falta por pasar o micrófono. Lucas Nouvi, que non... Lucas Nouvi! Como evolucionou, na competición este xogador? Era un gran descoñecido cando chegou aquí a Coruña. E foi o primeiro fichaxe desta tempada que xa estaba vendo os últimos partidos o ano pasado no palco, que todo o mundo preguntaba quen era ese. Que sepáis que Mario Soriano cuando llegué era un auténtico palomo y ahora se ha convertido en The Real Palomo. Ya está, ven. ¿Dónde está el Esto es algo demasiado interno. Sí, se nos perdemos un pouco en esas tantas siglas, nos perdemos, pero bueno, o que dicía Tito, non? Nouvi que chegou como lateral dereito, que como lateral dereito creo que non convenceu, que estaba un pouco perdido. Xogo de extremo esquerdo, xogo de central esquerdo, pero cando apareceu como central dereito, creo que aí Antoni Hidalgo ya topou o seu mellor rendemento, polo menos no Deportivo, nos últimos tempos, como central dereito. A min é dos xogadores con máis potencial ahora mesmo da plantilla, veremos en primeira. Para min houve un partido de Nouvi esta temporada que me marcou o nivel que pode ter. Foi o partido de Copa contra o Atlético de Madrid. Aí demostrou o nivel que pode ser capaz de alcanzar. Lógicamente hai que traballalo, hai que mantelo non un partido, sino durante moitas xornadas, pero habla da potencialidade que pode ter este xogador no futuro do Depor. Estamos falando dun xogador de 2005 de 21 anos. Sí, por eso, é que... Internacional sub-21 con Bélxica. Pois mira todo o recorrido, creo que foi acertadísimo a súa fichaxe, como opción de futuro, como aposta de un xogador xoven, pero... E que viña de non xogar nada o ano anterior, eu creo que incluso houbera unha renuncia a xogar. Tivera problemas, pero o día do Atlético de Madrid en Riazor gañou absolutamente todos os duelos contra xogadores. Estaba Griezmann, estaba Sorloth, pode ser. Sorloth non empezou de inicio, creo que estaba Julián Álvarez, pode ser de inicio ese partido. Sí, estivo impresionante. Creo que ese é un pouco o nivel que pode dar nesta primeira división. Veremos se ao final é capaz de confirmalo. Vemos tamén Altimira, que tamén creo que é unha grandísima incorporación. Xa contaba antes, non? Un grandísimo xogador que tamén tivo problemas na súa carreira, non acababa de encuadrarse en ningún equipo, en Villarreal, e parecía que non acababa de... Bueno, pois aquí, semella que en Coruña, pois sí que encontrou o seu sitio, porque creo que deu un rendemento fantástico. É verdad que
lóxicamente, cando faz cantas incorporacións pudo facelo de por 8, 9, igual. Non todas ao final o teñen ese rendemento, lóxicamente hai algún xogador que tamén rendiu un pouquiño por abaixo do que se esperaba del, pero bueno, creo que de maneira xeral o nivel de acerto nas incorporacións foi moi alto esta temporada. De feito, que te dicías de Novi, parece que un xogador que pode vir para a vindeira temporada, outro xogador dunhas características por idade, por procedencia dos Países Baixos, pode ser unha aposta moi similar a de Novi. Teño aquí Giselhardt. Sí. Difícil de pronunciar. Nome de pila? Teun. Teun, xa está, é máis fácil. Claro, hai que ir a ese Teun, non? Eu non o coñecía, lóxicamente, como creo que prácticamente ninguén. Vin algunha imaxe, un reportaje, algúns highlights, bueno, dá a sensación que un xogador de traballo aí no medio campo, parece moito a Llorente. Medias baixas, bueno, veremos. Veremos o que acontece no futuro con este proxecto do Deportivo. Será a temporada 2026-2027. Así, imos deixar a festa en 4 camiños, con algún xogador voando por riba do resto. Ás 12:20 poñemos o punto final nunha xornada de fútbol na Televisión de Galicia que comezamos ás 4 con ese partido entre o Celta Fortuna e o Europa. O Gallao Celta Fortuna este a vindeira temporada na segunda división. Seguimos co partido entre o Deportivo e a Unión Deportiva As Palmas e acabamos con toda a festa, todo o balbordo, porque se algo nos gusta é ver que os clubes galegos gozan e desfrutan, o igual que a Unión Deportiva Ourense, que tamén ascendeu á Primeira Federación. Dende aquí só podemos agradecerlle a súa presenza, Tito Ramallo. Un placer, como sempre. Moitas grazas. Miriam Ríos, grazas. Moitísimas grazas a vos. Polo atraco que quedastes para comentar o partido e despois para a festa do Deportivo. Habitual do En Xogo, Dani Mallo, grazas por estar connosco. Gracias a ti, a vos, un placer. E a Xavi, tamén moitas grazas por estar connosco hoxe e toda a temporada, Xavi. Grazas a vos, foi un final de tempada espectacular. Festivo, apoteósico. Así poñemos o punto e final a unha xornada e a unha temporada de moita festa, afortunadamente, para o fútbol galego. Ese fútbol no que o En Xogo sempre ten os ollos postos. Señoras e señores, grazas por estar en aí. Hoxe, en Cos Pés na Terra, coñecer